Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 110. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada 110 onces. Que animalada, grazas por acompañarnos un luns máis aquí en Fica coa bola. Hoxe non estou só, ademais estou medio enfermiño. De feito, perigou a miña participación neste 11. Ao final teño a alta médica e podo estar, pero tamén está connosco hoxe Antón Vieites. Que tal? Moi boas. Que pasa? Se tiveramos un patro de camións, patrocinaba a tua Borxa, a tua voz. Sí, a verdade que sí, a verdade que sí. Bueno, a ver, está mellor, está mellor. Houve momentos pola tarde que, estive aí, bueno, vas ter que tirar do carro, non sei que tal se che dá, eu creo que non eres... Así, cántame que aínda que estés un pouco tocado, estés aquí con todos nós. Sí, claro, porque digo, hai xente que se borra máis, Non sei se queres responder ante as acusacións de 2 semanas sen aparecer polo 11 galego, non sei que tal o TFG, que tal foi, que foi o último que saben os ficaboleiros. Estou aquí de volta, onde quero estar. Tribuneiro Vieites, claro que sí, Tribuneiro Vieites, claro que sí, por que non? Bueno, imos empezar por onde toca, non? Falando de ovos, non sei se tes por aí a man. Aí está, non falla. Hai cousas que non se esquecen. Comiche hoxe ovos da boa ou non? Non. Non comiche ovos da boa. Hola a todos, di Cachadiña. Hola, que tal? Moi boas. Podería decir que sí e tal, porque estamos facendo patrocinio, pero ante todo sinceridade co noso público. Hoxe non comín ovos. Eu non comín. Directamente, nin ovos nin nada. Non comín. Estaba preparando 11 galego, intentando recuperar tamén a voz e tal. Pero bueno, imos falar de ovos. Falamos dos mellores ovos do mundo, os huevos de la abuela, claro que sí, xa os ensinaba por aí Antón no día e no Carrefour. Os mellores ovos do mundo, os camperos, os máis ricos, porque as galiñas comen os mellores alimentos. Comen mellor que a nós as galiñas, Antón Vieites. Así que, se ti non comes, pois sí. Imos co ovazo da xornada. E quen é o protagonista do ovazo da xornada neste 11 galego número 110, Antón Vieites? Pois mira, que diño o botón que non era, que estaba muteado e quitei a cámara. O noso ovazo da xornada este ano marchou de Sicue, non está de Erasmus. De momento non está de Erasmus, pero quen sabe se nun futuro sí. Bueno, xa hubo quen marchou de Sicue onde está ele e despois foi de Erasmus, eu non digo nada. Claro, eu non digo nada. Por iso, cuidado, porque marchou a estudiar fora, pero continúa furando redes. Logo dunha primeira volta maravillosa a case 600 km da casa, pois agora decidiu sair da península e seguir marcando goles en Ibiza. Esta semana, primeira titularidade, e este redonderán que marcou 2 goles e asistiu a Bebé, ao racinguista, para o triunfo do Betis ante o Betis Deportivo do Ibiza por 1-3 en 148 minutos nos 3 partidos que leva, 2 goles, 2 asistencias na primeira volta na Segoviana, 9 caracois. Hoxe está o ovazo da xornada. Davo Diversión, que tal? Boa noite. Boas noites, que tal? Que tal estás ti? Bueno, sin queixa. Contento. A verdad, moi ben. Sí, señor, sí, señor. Que tal por Ibiza? Que tal te tratan? Ben, aparte ben o tempo, a verdad que levantarse con sol axuda tamén. Así que ben, moi ben. Ten cuidado que a illa engana, no verán ou cando vai bo tempo moi ben, pero despois no inverno, cando marchan os turistas, hai menos que facer, Non, pero bueno, mellor así, que a isla solo se fala de festa, pero a verdad que... Para centrarse mellor, claro. Claro, mellor así, mellor con pouca xente. Queda pouco para a temporada alta, hai que ter cuidado. Un playoff en Ibiza... Playoff en Ibiza máis pico se chea, cara.
Bueno, Malo será. é a tempada da túa consagración goleadora. O non sei se agardabas ti ao principio da tempada cando marchas pa ali pra ximnástica que foran tan ben as cousas. Un sempre é positivo, pero non sei se a este nivel agardabas algo así. No, home, se soy sincero, a ver, tan ben que me iba a ir, tampouco me creo, a verdad, a ver. Sí que tiene a cabeza, dis, bueno, xa que marchas da casa e tal, pois que vai ir ben, ser positivo, pero claro, que vaya tan ben, pois non mo esperaba, pero bueno, mellor así, que tampouco me vou queixar. Sobre todo creo que alegramos bastante porque pasáchelo mal cas lesións no Fabril, no Coruxo xa de novo estaba sorrindo de novo e agora creo que podes cambiar 5 veces de equipo que vas a facer goles onde estés, Bueno, será así, pero bueno, sí, al final a lesión no Fabril, que xa non xoguei poucos minutos, logo indo por riba, bueno, tiven a sorte que o Coruxo confiou en min, claro, al final é difícil tamén confiar nun dianteiro que xogou poucos minutos, e bueno, por sorte David de Dios tamén confiou en min, e bueno, saiume ben, e bueno, en a Segoviana, pois, por sorte tamén moi ben. Vaya maneira de adaptarte ao Ibiza, o certo que decía Antón, que non sei... Cando un dianteiro está coa frexiña tan para arriba, sí que é certo que dá un pouco igual onde asine, porque ti xa estabas con que che entraban todas. Un rexeite na área, de feito, os 2 goles desta fin de semana non son os 2 goles de mellor factura da tua carreira, agora os veremos, pero que estás aí e acaban entrando, e tamén é unha cuestión de dinámica. No, si eu sempre digo que ao final esos goles para mí son os mellores, o sea, somos máis cerebro, que ao final por la escuadra vale o mesmo que empurrando, entón por min que todos os goles sexan así, xa te digo agora, vamos. Vale co mesmo. Dai, Antón. O vídeo, non? O que? Bella, va, imos ver os vídeos. Veña, Primeiro hai que dicir unha cousa que están dado a volta porque fica que a bola non ten dereitos da Primeira Federación, así que va a rematar coa perna que non é, vale? Non hai problema ningún, pero... Aí os temos. A ver, vas nos contando tipo arriba ou como queres facer? Eu dices? Sí, claro. Nos goles, nada, hai por exemplo o Bebé que eu estaba chegando, de repente controlou e dixen eu, hostia cabrón, pero pásama, e de repente deu ese toque máis e aí xusto me deu o pase perfecto aí. Eu quería antes, pero mira, se me dá antes, a fallo seguro. E despois, isto é asistencia ou non é asistencia? Sí. Bueno, eu creo que va fai ben. Entre ele o porteiro me fai ben, por sorte, pero bueno, hai que contala. Hai que contala, senón... O porteiro era amigo tamén, sí, a verdad que sí, Bajoulle algo seguro, un cubata ou así seguro. Mira que do Racing xa saiu con algo de fama de que lle gustaba a biblioteca nocturna, se ainda por riba asina no Ibiza. Se diso do cubata, non sei se vai enfadar un pouco, Bebé, No, de momento aquí moi ben, a verdad, con ele. É un personaxe moi bo, aparte. Axuda moito a xente xoven. A verdad que moi bo tipo, moi bo, moi ben. Sí. O certo é que pro equipo, home, as dúas fichases do inverno demostrouse que se entenden moi ben e moi cedo, como se ti xa estiveras no Racing con el, por exemplo, porque xa vemos a asistencia túa é pra el dache un a ti, o certo é que no partido tedes unha influencia tremenda, e por certo, para min persoalmente, pois un pouco de vinganza tamén o Betis Deportivo que falta me facía despois do que lle fixeron en Pasarón o ano pasado. Pois mira, é un pequeno aí... agasallo para ti, entón. Grazas. Killer, din por aí a... Hai que tirar liñas no terceiro, Sí, non sei se haberá fora de xogo, Non é, o vimos ben repetido aí na páxina e non, por sorte non era. Pero bueno, ese gol sí que me parece moito máis complicado que o primeiro, por exemplo, porque ao final o rechace aí parece super fácil, pero claro, ao final o porteiro como que me quita espacio e ao final, bueno, dinlle sin querer para baixo entrou, pero que puiden fallar perfectamente, porque esas non son tan fácil como parecen. O sea, que o primeiro foi unha empurrada criminal, o segundo non tanto, non? Hai que marcarlo igual, pero bueno, que pareceme un pelín máis complicado, pero ten que ser gol, senón... Está ben que veña aí o Pichichi a Primeira Federación e nos aquí como rebaixando o sufleto do tempo, non? O sea, Davo está facendo unha tempada tremenda a nivel goleador e chega a ficar coa bola e todo, empurrala, non sei que. Aquí de vacile, é o que nos gusta, tío. Me encanta iso, senón non veño, que cara. Hai que vacilar.
A ver, outro que vacila moito é Jatalim, que anda polo chati. Como ve os seus novos compis que moitos veñen de moitos anos en Liga de Fútbol Profesional, como Alex Gallar, Olave, Javi Jiménez, Unai Medina, Eugeni ou Quique González? Eugenio, será? No, a verdad que... Eugeni. Vale. Sí, Eugenio. Non, como ao final, a ver, son, bueno, nos equipos que estiven hasta agora aquí é unha exigencia un pouco máis maior en tema, bueno, ao final en condicións e todo, pero bueno, ao final eu tamén viña así un pouco con medo de dicir, hostia, a ver agora se son tamén como sean como persoas, pero a verdad, desde que cheguei, xa te digo, moi ben, estou comodísimo, a verdad que axuda moito, entón, pois, en iso, pensei que igual iba a ser un pouco máis diferente, pero a verdad que contento, o sea, moito mellor do que eu esperaba, a verdad. Centrándonos un poquinho no proxecto, non sei que obxectivo, pois cando firmas, que obxectivo che din, de regresar á segunda ou que foi o que falaron contigo? Sí, ao final, bueno, eles o que queren é subir a segunda división, sexa directos ou en playoff. Ao final, agora, bueno, hace 3 semanas mirábase moi lonxe, estamos a 8-9 puntos, agora estamos a 3, entón, bueno, con a mesma calma que temos hasta agora, pero bueno, sí que está máis cerca. Entón, eu tamén decanteime polo Ibiza, pois por iso, ao final, intentar xogar un playoff ou ascender a segunda división, pois para min é a hostia tamén, claro. É como crecer pouco a pouco como xogador tamén. Pasa unha cousa, eu creo que neste grupo segundo da primeira ref con respecto ao ano pasado, tamén no grupo primeiro, obviamente saíron os transatlánticos, non? De por Málaga, Castellón e non sei que foi un outro, bueno, outro que non sei que cal foi, que ascendeu, deixan Córdoba, os grupos, ¿no? como... Córdoba, sí. Deixan os grupos como moito máis, un nivel moito máis parello, moito máis equilibrado. Claro, penso eu que pode estar entre presupostos do Real Murcia, do Hércules e o Ibiza, deberían ser os 3 presupostos máis alto, pero é unha liga moi parella que pode pasar calquera cousa. Non, si, aparte é iso, que como que os equipos top do ano pasado que estaban aí subiron, entón como este ano o único equipo que vai un pouquiño por encima do demais é no grupo 1, o, bueno, a Culto, que é o que vai a 7 puntos ou 8. É o único equipo que de momento diste que vai aí máis lexos, pero incluso o descenso no grupo 2, creo que o penúltimo está a 2 puntos de sair, o sea, está todo super igualado. E iso tamén é o que mola das ligas. Ata o final non saber que pasa. Máis preguntas que ten por aquí no chat, Jatalim. Bueno, máis que pregunta é unha apreciación da que ademais estou bastante de acordo. Di, as voltas que dá o fútbol na 18-19 dábono Choquiño e Quique González, 17 goles no Depor en segunda, e un remate en Mallorca de subir a primeira, e agora dabo titular e Quique banqueta. O que é o fútbol, Bueno, iso é o fútbol, os pedales dos dianteiros, iso, pero bueno, por mi parte, mellor. Ao final agora sigue así traballando, intentar que siga xogando os máximos minutos posibles, e bueno, que tamén é sobre todo traballar, que ao final é o que me está indo ben, que por calidade e por tal, non creo que sexa mellor que o resto, verdad? Picapedreiro, os picapedreiros sempre hai que recoñecelos, porque creo que sí que vai un pouco da man da túa carreira o de ir xa non só co tema das lesións, senón quizáis eso, suplir en canteiras como por exemplo o paso polo Fabril, cumplir con traballo, suplir, mellor dito, con traballo e esforzo, o mellor esa falta de calidade que sí que tiñan outros a nivel dianteiro, a nivel de mellor pé que a ti. No, ao final os filiais, por exemplo, cando fichen aí, incluso vi nos periódicos que decían que non era un dianteiro para un filial, pero que si bueno, Gilsán daquela que me quería, que pois que por algo sería, imagínate. Entón, ao final, e logo, pois quedara ese ano que pichiche da liga, por sorte. Entón, pois, que ao final tampouco que a veces terpeu, non, é simplemente traballar, adaptarse, e logo, bueno, pois que empurrando algún gol que entre, que igual mañán tiro 3 que van a escadra e dan palo e fora. Iso, o dianteiro está aí, é o que hai. Sí, señor. Eu quería falar de adestradores, falabas agora de Óscar Gil Sanz, tamén che quería preguntar por Paco Gémez, porque cada vez que preguntamos por Paco Gémez falan dun auténtico pirado no bo sentido da palabra respecto ao mundo do fútbol, e tamén que deixa, sobre todo, moitas anécdotas e moitas brincadeiras, moitas delas non se poderán contar públicamente nas charlas no vestiario. De momento non tuve moitas, pero bueno, sí que está pirado no bo sentido, pero sí que está un pouco loco, sí, hostia. Pero bueno,
xa cando este máis tempo contarei algunha, cando se volvo a estar por aquí contarei. E de momento ainda non me deu tempo a ter algunha con el, pero bueno, que está pirado sí que cho confirmo eu. Coñecíache de antes, quero decir, sabemos que Pau Gémez é un tipo que vive na Coruña, non sei se che falou algo do Fabril. No, nada. Eu con el contacto cero, nunca había falado con el ni nada. No. Bueno, pois de Paco Gémez a Gentleman, non sei non sei por que celebra así os goles nas redes sociais de Ibiza. Nada, pois o da voltereta era así, bueno, xa facía no Choco cando era juvenil e tal, que marcaba cando eran así goles importantes ou no último minuto, pero claro, agora pouco a pouco vas dándote conta de que todos os goles son importantes. Entón, como valoro moito onde estou, entón pois xa celebro todos así. Para mí son todos importantes xa. Falando do Choco, onte ou antonte vin que subías unha pancarta tamén de apoio dende Reboreda. Coido que Davo, aínda que estea fora da casa, o sentimento de pertenza, sentimento de Redondelán, de Reboreda, eso vai por dentro, eso mantés moito, e aínda que saias, segue en ti. No, ao final, a mí sempre me din, donde eres? De Vigo tal? E digo, non, son de Reboreda, que é de Redondela. E dicen, Reboreda e Redondela. E logo sempre me din, de que equipo és eu? Eu do Club Deportivo Choco. Choco, sí, o Club Deportivo Choco. E ali flipa, hostia, vale, incluso o buscan tal, sabes? Pero é o Choco. A min, claro, eu sempre serei do Choco, vamos. Sempre. Non sei cantos futbolistas, porque eu teño claro que Davo vai chegar ao fútbol profesional, xa che poño a presión en riba. Non sei cantos futbolistas saíron do Choco e acabaron no fútbol profesional, pero igual Santa Mariña Davo el Guaje non era mala nun futuro, Bueno, hai xente boa por riba miña ainda, Está Pablo, tipo Mateo Míguez, tamén ali, no. Hai xente Rondela que foi moi boa. Calo tamén, Carlos Rodríguez, moi ben. Pero bueno, por lo menos intentalo, se chego pa min é a hostia, verdad? A verdad que sí. Pero bueno. É a túa segunda aparición esta tempada no 11 galego. Lembro que a primeira vez que falaramos contigo, que xa foi a tempada pasada cando estabas no Coruxo, falábamos tamén de Samu Santos, agora no Arousa, Redondelán tamén. Había algo dunha academia de inglés ou así. Mira, ten cuidado que en Ibiza hai moito turista e tens que falar inglés. Non sei se segues estudiando iso. No, sorry, I don't speak English, is very bad. No. Mira que non é a fin de semana para falar en inglés, que co de Bellingham, mi madriña, que chapa, macho. Bueno, eu como non falo inglés, con moito en galego, entón, pois mira, el inglés moi mal, pero bueno, algún día aprenderei, espero. Falando un pouco desa primeira volta na ximnástica segoviana, son 9 goles, pero 9 goles que ten moito mérito, porque non é o mesmo marcalos na Cultu que na ximnástica segoviana, que estaba a xogar por primeira vez na súa historia nesta categoría. Sí, bueno, a ver, ainda... Como explico? Ao final, ainda que sexan todos, porque ao final mantiveron case todo o plantel que estaba na segunda federación, pero basta ben un xogadores que ascenderon a segunda división, outros que estiveron en filiales de en Madrid, Atlético Madrid tamén, así, pero a ver, pero ao final os goles sí, igual os buscas ti un poquinho máis, pero eu penso que había un nivel de equipo bastante alto tamén. Penso que sí, pero bueno, sí que igual pode ser diferente dun equipo a outro, non o sei. Do que máis chamou a atención do teu paso pola ximnástica, ademais da túa capacidade para furar moitas redes, foi ese corte de pelo Ronaldo Nazario. Como foi aquilo? A ver. Pois mira, a verdad que, aunque a xente me crea, foi para facer feliz o equipo. Ademais, estábamos así tal, Davo, cando volvas a Vigo hai que facer algo, e falín con un aí, venga va, isto. Me dixo, en serio, que estás tolo? Eu, no, facemos. Fun comigo a peluquería, mima. Logo fun ali ao día seguinte, Ramsés o mister, porque entrei así como un vídeo, puxeron un vídeo aí, Davo, gol, Ronaldo. E logo entrei así, para hacer, mima, co pelo aquí, o mister así, fixo así. Cago en Dios, a quen fichei eu. Mima. Bueno, fliparon máis meus pais, Normal.
Hombre, estamos tomando algo en Vigo, ademais, cun gorro, de repente quiteino así, de repente esperado, estaba grabando Samuel, o Samuel Santos. De repente meu pai, hostia, a Eva, a miña nai, Eva, o nen. Miña nai, que pasou? Fai así mítica, hostia, que fixeches? Quedaron... Pero deu boa sorte, que logo marquei gol contra o Celta e contra o Barça. No, E luego, fago pronto. luego parecía Ronaldo Nazario, na primeira federación, pero Ronaldo Nazario, Por sorte saliume ben. Entón igual o repito, que carallo, bueno, home. Exclusiva Figa que bola. Semana que ven. Mentres non afecte socialmente, o resto, todo ben, todo ben. A min iso dame igual, ao final o fago para tamén para estar feliz todos, onde, non ten nada de malo. Cando marcha Davo da ximnástica a Ibiza, hai moitísimas despedidas de moito cariño dos teus compañeiros, tamén de moitos afeccionados, lóxicamente despois haberá xente que o entenda máis ou entenda menos, pero eu creo que ti deixache boa pegada ali e creo que, bueno, podo chegar a pensar que che custou tomar a decisión de marchar pro Ibiza no inverno, non? Sendo sincero, sí, porque ali ao final caín de pé, a verdad que levo moitos amigos dali, a verdad que non é fácil no fútbol, levo moitos amigos, aparte que eso, a xente moi ben, e logo que, bueno, tamén entrenaba, bueno, adestraba ali a chicas do cadete juvenil, que claro, ao final eran 3 días a semana tamén que estaban con elas, fixemos despedida tamén, a verdad que como que era o paso que eu creo que tiña que dar para intentar seguir crecendo como xogador e intentar iso, chegar ao máis longe posible, pero costume moito porque a min a Segoviana recordoume como Choco, era como estar en Rondela, pero lonxe, sabes? Todo o mundo, o sea, equipo humilde, compañeiros que fallabas, animaban, está fora, logo tomábamos todos sempre hai uns pinchos despois de cada partido, pola semana, a verdad que recordaba moito a miña casa, entón, inda que eu creo que tomei a decisión correcta para seguir crecendo, custoume, pero moito, sí. E que ao final o Ibiza ten unha estrutura moi profesionalizada, non deixa de vir de fútbol profesional, é un proxecto moi ambicioso dentro da primeira federación. Eu entendo que a nivel de comodidades ata certo punto para un futbolista, asinar no Ibiza ten que ser super diferente ao que ti levabas vivindo Coruxo, Choco, incluso no Fabril, aínda que fora o filial do Depor, ten que ser moi diferente. Sí, porque ao final ali cheguei, claro, bueno, que estaba no Fabril, mítico que igual iba convocado, foi un partido igual de estramento, pero claro, non o tes tío día a día, sabes? Entón, claro, chegar aquí, que haya 3 fisios, doctores, un xinasio máis grande que o campo casi, un decir, sabes? O sea, como que hai, claro, ali está, hai todo o que tes para intentar ser xogador, sabes? Claro, entón, o campos moi ben, os campos, que parece que non, pero ter un césped ben todos os días non é fácil. Claro, para mí é un cambio grande nese sentido, sí. Pero bueno, por sorte, pa ben. Dalle, Antón. A Segoviana vai pa baixo, Inda os vin xogar e, bueno, a verdad que non están no seu mellor momento, pero, bueno, confío en que ao final Ramsés, que o míster, sí que está loco pa ben como unha cabra. Sí. Como unha cabra. Pero encántame, como persoa aparte moi ben. A min, de feito, outro día escribiu me dixéndome partidazo, tal, verdad, que tamén un míster que che diga iso cando marches en inverno, tal, é a hostia. Aparte que non vai deixar de que se relaxe o equipo, entón eu creo que están nunha mala racha, a ver agora van a Ponferrada, se me equivoco ahora, entón a ver se aí dan a sorpresa, eu creo que se ganen un partido volven para arriba outra vez. É que, claro, non dixemos o dato, pero sí que dixo Anxo do cariño que te teñen ali. Pero bueno, o dato é que na primeira xornada, creo que ademais foi o primeiro partido da primeira xornada, sóame que inaugurou a Segoviana a tempada, marcaches no 90 para a primeira vitoria da historia do equipo de Segovia. Sí, para mí ese partido aparte, eu logo cheguei a casa e todo hasta casi chorando de alegría, dicir, estaba nunha liga máis, xogar, teño a sorte ainda por riba de bueno, marcar o gol, ainda por encima casi no 90, gañar contra un equipo que baixara bueno, que baixou, pois diste pois a verdad que, pois iso, es que ali caín de pé, a verdad. É que se agora volvo outra vez, non creo que me saía tan ben, sabes? Se pasa outra vez o ano entero, non creo. Foi que saiu ben.
Pois tes que aproveitar a onda. Mira o que dixo Talim. Que recordo deixaron en Ibiza os galegos Goldar e o primo de Anxo, Miki Villar. non estaría mal, que Miki está aí nos 16avos de Conference League. Do Ibiza foi pa Polonia. Non era mal destino tampouco, Bueno, a mí onde me queiran eu habrá que ir ali. Pero nada, de momento pensar aquí. Pero aí sí que tes que darlle o inglés, Oh, ok, it's good. Iso que te diría, Que fenómeno. Algo máis, Antón? O problema é que comezou a entrevista dicindo, buah, que ven agora con sol polas mañás, tal, e ti, nada, pa Polonia, veña. Pa Polonia, o inverno, veña, a neve. A camisola que levas, pois échela adrede para sair en fica coa bola, verdad? Para que saia o choco, claro. Claro, e denantes mortos que escravos, sí señor, camisetón, claro que sí. As dúas últimas, Antón non ten nada máis por aí, ou ten o chat. A primeira é que igual está alguén vendo este directo e coñece a Davo, pero non do fútbol. Non sei, no algoritmo de TikTok, coido que anda un vídeo por aí rulando. En Twitter tamén. En Twitter tamén. En Instagram, probablemente. Pasa que para poñelo con son imos ter que mutearnos, así que non ides escoitar as nosas voces, pero sí que ides escoitar o vídeo, vale? Así que ímolo poñer. Una rotura y... Me dijiste que estaba jodido, le había dejado la novia por un amigo. Mejor amigo. Lo entiendo, porque estoy dando guardia civil y es lista. ¿Cómo? Necesito un cambio bueno. Y entonces, Yo doy consejo de pues pase esto, hacer arrastradas y cosas así. ¿arrastrada? Es sinónimo de la paja de la almohada. ¿Qué es lo que haces tú para olvidar? Claro, nunca hiciste una. No, una paja de la almohada. Vamos a... ¿Tú sabes lo que es? Mira, Nadaste, me das A otra ver. sábana así más. Imagínate. ¿cómo es? Haz Ahí, al suelo. y yo me pongo ahí y empiezo a hacer así, y así. Pero mal que te haya dejado. ¿Te vale como almohada? Bueno, hombre, luego hablamos. Esa es la actitud. ¿Y a ti te gusta este guapete? Sí, guapete. Vosotros sois... A ver, declaracións porque eu tamén estaba pensando un pouco nos teus pais, e cando fixeche o corte de pelo de Ronaldo Nazario tiveche que poñer un gorro, se lle saiu os teus pais este vídeo en TikTok, non sei eu, No, si pun, mamá, mira, saín. E dixo ela, cajo na cola que te parín, sabe, dixo. Que loco estás. Ai, o da masturbación arrastrada creo que é o mellor que escoitei na miña vida, de verdade. Boísimo. Eu xa dixen ali, como iba a atacarme, xa dixen, bueno, pues acaso xa levo o show posto, pues acaso. Porque ali o tipo non ten compasión ninguna. Bueno, iría xente seguro, xa o sabe, pero está vamos, como unha caldereta. Ese que está mal de verdade. É bo, a verdad que fai un chollo, mola moito. Di por aquí Jatalim, unha camiseta do Ibiza para sortear no chat é viable. Bueno, piden pouco, macho, piden pouco. Bueno, home, se querer se fai, Bueno, falámolo. En función dos goles que marques co Ibiza, miramos de facer un sorteiño por aí. Perfecto, pareceme ben. Despois temos a clásica, claro, non sei agora, xa inglés nada, xa Ibiza máis centrado no fútbol, entendo, a moza e a masturbación arrastrada xa quedou claro, non sei a que dedica, como é un día de double guaje agora que está en Ibiza, a ver, contanos un pouco. Bueno, pois agora pouca cousa, verdad? Estive así de mudanzas, así estuve en hotel, ahora en mudanza e tal, entón ainda non me deu tempo. Pero bueno, sí que quedé con algún compañeiro a comer, a tomar algo por aí. E nada, empecé a estudar tamén o ciclo superior de educación infantil que estuve a facer, a continuar, e nada. Entón, pouco máis, a verdad, agora mesmo. Non podo internar a ninguén, entón, pois, un pouco máis aburrido. Bueno, Davo, pois... Bueno, Antón, algo máis? Nada máis. Que siga Xeira. Exactamente, que siga a Xeira, que fica coa bola non sexa gafe, que a veces adoita pasar, así que cruzamos os dedos dende aquí, desexamosche a mellor das sortes e, como sempre, dende o principio da túa carreira con Davo Diversión e Davo El Guaje, que xa sabes que Once Galego tamén vai da man un pouco da túa progresión, así que 1 millón de grazas e nada, que unha aperta moi forte, tío. Nada, o sea, moitas grazas a vos, que ao final tamén facedes un traballo increíble, que estar aí con todo o fútbol parece fácil, pero o que facedes tamén fai que a xente se motive, tamén, sabes, que ao final colledes xente de regional, preferente, terceira federación, segunda, primeira, o sea, todas as ligas, e iso, verdad, é un traballo que non é nada fácil, entón, grazas a vos. Acórate de nós cando xogues no fútbol profesional. Oxalá, sí, hombre, acórdome seguro, vamos, oxalá chegar. Unha aperta, Davo, moitas grazas. Aperta, grazas.
Sí, señor, Don Davo, que fenómeno. Cambiamos de chamada, voume poñer eu só, vale, Antón? Falamos agora. Veña. Perfecto, aí está. Pois xa temos protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela. Vou ir facendo por aquí unha cousiña que vos non ides ver mentres encho un pouco de tempo para poder cambiar a escena e ir co segundo protagonista, porque agora temos a proteína e hai que falar do ximnasio. Miña nai vai a pelos. Temos que falar do ximnasio, o mellor ximnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, na avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, o Exalta Centro Deportivo cos mellores profesionais, coas mellores máquinas, sempre a vanguarda, o sitio onde tedes que ir para cumprir todos os vosos obxectivos, o ximnasio Exalta Centro Deportivo, que patrocina a sección do mellor actuación individual cada fin de semana en Fica coa Abuela. Toca xogador Exalta da xornada. Xa estás en cámara, querido Antón Vieites. O noso xogador Exalta da xornada, quen é? Bueno, pois hoxe temos que marchar máis pretiño que co xogador, que co Bazo, que con Davo, porque é un homeño, pero tamén con bigote, eso sí que teñen en común, probablemente dos futbolistas con máis calidade, con mellor técnica, vigués, xeración 2001, formado no Valmiñor e con pasado no Alondras, rápido de Bouzas, e unha das pezas vitais na tempada pasada do Gran Peña, autor esta fin de semana dun hat-trick na manciña da Sarriana por 5 goles a 0 ante as Somozas. Alex Millán, que tal? Boas noites. Que tal? Boas noites. Eu. Que liada ya, No. No tengo, es el móvil, no sé ni dónde. Así. No. Si me pongo así, no. A ver. Esto no lo suelo usar. Alex, gira outra vez, porfa. Como estaba antes. E agora ¿así? Ti ahora sí, ¿no? Se podes rotalo. Sí, empezou ben. Aí. Vamos. No, el móvil este no. Claro, non me estaban escoitando a xente. Bueno, Alex Millán, ou como dixo un tal Javi Liz, que creo que o coñeces un pouco, gustoume moitísimo este alcume, gustoume moitísimo, Antón. Pierre-Emerick Aubameyang. Ollo, Por que me dices Antón como se non o ves? Non sei. Porque a mensaxe de Instagram vina eu. Pero a ver, de onde ven isto de Pierre-Emerick Aubameyang? Pois unha das súas, a verdade. Un día entrenando quedoume ese mote e día que estou aí está, Aubameyang. Ya me quedo eso ya pa toda a temporada. Un día que lle me chiches 5 ou como foi a cousa? No. Outro día. Porque creo que a túa historia con Javi Liz venden de atrás, non? Algo vos pasara no playoff o ano pasado cando se enfrentan Gran Peña e Sarriana. Sí, un pick aí algo jodido na ida aquí en Sarria, pero nada, todo se queda no campo e así. A ver, que anda o chat revolucionado, foi entrar Alex Millán, está isto completamente tolo. A ver. Se volvía loco al vestuario, no quiero ver o Basile. Dicía Jatalim a este rapaz que deselle pequena terceira federación, Míguez que di, hola, podedes preguntarlle que fixo o sábado despois do partido, Maxi Lebrán que di, que lindo o tipo, Valen Mosque o can, Míguez en galego, preguntádolle como celebrou o hat-trick, dicía Emeca, o mítico, decía Sergio Cuña, iría un reservado do desexo en Vigo no Arenal, dicía Jatalim. A ver, por alusións.
Hola. Non, que se quere Ahí. responder a algo do chat, digo, por alusións. No, déjalos tranquilos que xa van a vacilar moito tempo. O sábado, como non había que salir, despois dun hat-trick non iba a salir. Pero en Sarria ou en Vigo? No, quedeime aquí, que entrenábamos o luns e baixar pa un día, non. Fuimos a Lugo. Festa en A Lugo. Sarria ou festa en Vigo? Que prefires? Foi Lugo, Foi en Lugo, xa resalín un día e non foi o mellor, a verdade. me quedo con Vigo. Polo que sexa. Por seguir co tema dos alcumes, ademais dese de Pierre-Emerick Aubameyang, a min mandaronme o teu número de teléfono como Jimmy. Non sei de que ven iso. Como Jimmy, non teño ni idea, o teu irmán seguro. Non. Pero bueno, son motes que quedan el año pasado tamén, cada ano saen novos. Mira, anda por aí Roy di socio de honra de Lecocó. Esa persoa que me manda o número, que xa desvelache ti, dixo que eras do piorciño que vira na súa vida no 2-2 e no mítico que no caiga. Es que ese, no, era o 2 toques, que era... Dous toques, correcto. Sí, finalizar na portería na semiluna aí da área era bo, hai que decir. Pero o mellor dos 2 toques, que xogaba con ele Robert e os mandaba hundidos ao vestuario. Xa decía eu que o ano pasado el volvía triste pa casa, era culpa de Alex Millán. Era por eso seguro. Pero bueno, mellorou entonces. Pero que aínda hai máis co dos alcumes, porque tamén nos dixeron membros do clan arxentino da Sarriana que os arxentinos tamén teñen un alcume para ti. Non sei se é o mesmo de Pierre-Emerick ou se hai un distinto. O perro, chámame, o perro. Non tens que preguntarlle a eles. Foron tamén os primeiros días e non entendín aún o significado, pero bueno. Un dos arxentinos, Maxi Lebrand, dixo que che pasara maxia, porque agora levas o 20 que levaba el o ano pasado e que cho recorda moito. Sí, recórdamo, porque todos os anos de senior levei o 11 e ao principio de temporada ter que mandar os números, Martín, o lateral, estaba por diante miña e cando vin que colleu o 11 dije, non, pode ser o lateral co 11 vaime quitar. E bueno, el 20 me gustaba tamén, entón me está traendo suerte. A verdad que sí, non van mal as cousas. Sí. Dai, Antón, falamos un pouco do partido, veña. Sí, bueno, o partido foi un recital, quero decir, tanto individualmente como colectivamente. Sí, entramos moi ben no partido, sabíamos que era un rival complicado e tal, pero bueno, sabíamos que si hacíamos nuestras cosas e xogábamos como día do Boiro, podíamos sacalo fácil, por así decirlo. Ten a xente o vídeo do partido, o resumo do partido, como sempre, na conta do En Xogo. Xa sabedes que nos... esta é a clasificación, perdón. Nos non roubamos os vídeos dos compañeros do En Xogo, que tamén fan un traballo magnífico. Si que temos aí un pouco capturas das 3 accións do partido, os 3 primeiros goles da Sarriana. Ese hat-trick de Millán están como por liña, digamos. O primeiro, bueno, como falábamos agora con Davo, digamos que unha empurrada, non? Despois dun rexeite. Caeume o rechazo aí do tiro da Zael e lo metín. Non xoga mal a Zael, tamén marcou esta finde, non é... Bo peloteiro tamén, Non é nada malo, a verdade. O segundo que estás aí moi pillo para nunha indecisión dos centrais dos Somozas, pois aproveitar e acabar definindo. E o terceiro creo que é o máis bonito, porque é un pouco esa acción, esa nolitada case, non? É un pouco cara adentro, unha acción moi característica túa, e acabas definindo aí o Paulongo. Sí, recortei aí na frontal da área e... Como me dixo Arona no descanso que tiña que fumar las más, pues acordeime a fumei, por así decir. Sí, señor. Ten que ser bo persoeiro tamén o bo de Arona, A verdad que tedes de medio campo para diante tedes a mesma calidade que persoeiros. Sí, a verdade que hai moito mérito que estemos aí co equipo de personaxes que hai. E tamén porque, por moito que vos troquen de adestrador, Jaime Paz, Guilleriol e agora José Antonio Rodríguez, creo que vos gozades igual do fútbol ofensivo, de ataque, que vos fai moi recoñecible. Sí, temos a idea de xogo que nos implementou Jaime Paz nos primeiros meses que estivo, e saínos ben, estamos aí grazas a ese tipo de xogo, por a característica de cada xogador, e hai que seguir nesa dinámica, por así decirlo, de xogar o balón.
Por tanto, creo que é o momento de que dimita a José Antonio e marchemos que Viseu a Sarriana, non hai que facer nada. A ver, o pobre José Antonio acaba de chegar, deixalle un mes máis, polo menos, macho. Vale. Sí, para playoff entramos nós, o ascenso directo. Vale, paréceme ben. Tiña por aquí Antón apuntado o dato dese fútbol ofensivo. Xa falamos moitas veces de que na Sarriana esa transición de Jorge Cuesta a Jaime Paz, de ser revelación a un pouco máis realidade aquí na terceira, ainda que ti, pois evidentemente o ano pasado vivícheros como rivais con Jorge Cuesta e agora como compañeiros e formando parte desta Sarriana, pero tiña por aquí apuntado Antón, claro, ese fútbol ofensivo, 45 goles a favor, que son 10 máis que o segundo que máis marca en toda a terceira, que o Arousa con 35. E que claro, defensivamente podes encaixar 2 goles, pero se eres tío que marca máis, acabas gañando partidos. Sí, é do que se trata, é de meter goles e cantos máis metas, máis posibilidades tes de gañar o partido, iso está claro. Descubrindo fútbol, que marca Sí, máis que outro. a verdad que sí. Ya está, es lo que hai. A ver, máis preguntas do chat. Di Míguez que conte a súa conversación con Jorge Méndez o domingo. Claro, marcache un hat-trick na Ribela, xa tiñas a 5 representantes querendo terte aí, non? No. Eu vetaba os comentarios deses tíos, porque están un pouco tolos aí. Estarán todos xuntos vendo Barça seguro e aí está. Pues espérate que ahora vai entrar no descanso e agora sí que vai a calquera cousa. No descanso sí que van a haber máis vaciles, dicías, ¿no? Tamén dicía Jatalim, escoitei que Alex Millán tiña amigos no colectivo arbitral. Pregúntalle se é verdade esa info. Amigos, teño bueno, coñezo a Extremadura porque é de ali de Vigo, da miña calle, por así decirlo, a outro, pero xa non está arbitrando, entonces non coñezo nada máis. Información falsa de Jatalim, un día máis engañándonos aquí no Once Galego. Por poñernos un pouco máis serios, agora que temos aquí a posibilidade de falar con alguén que estivo dentro na Sarriana, eu quería preguntarche un pouco como foi esa saída de Guillo Oriol, porque o certo é que para os que seguimos a terceira sorprendeunos moito, porque o equipo estaba en playoff, sí que é certo que había ese tema de que un cadro de xogadores da Sarriana pois foi sendo máis curto tamén por tema lesións e tal, a veces para os adestramentos pois custaba xuntar xente, pero a súa renuncia chama atención. Sí, tamén chamounos atención a nós, para que mentir. Bueno, eu creo que chegou co equipo na boa posición, xogando ben e tal, pero igual chegou un pouco enganado, por así decirlo, sabes? Pensou que o club estaba máis profesionalizado, que tiñamos máis recursos. Eu creo que eso tamén o tirou para atrás para el, para seguir, continuar fronte do equipo, por así decirlo. Entón, a derrota do Villalonga foi o culme, por así decirlo, para o país, según. Tivo que ser un partido ese duro tamén para o xogador, porque hai moito ruido fora, tamén acabas pasando iso. É difícil centrarte no puramente deportivo, no propio partido, cando hai tanto ruido fora. Claro, o sea, noso partido, bueno, era como outro calquera, pero queras ou no, run de fora de e si perden, e si non sei que, e pues levounos tamén a hacer unha primeira parte non moi boa, despois intentamos remontalo, pero xa o 0-2 xa era moi complicado. Pero o certo é que na clasificación ese factor presión non creo que tiña esa presión. Quero dicir, tedes esos 9 puntos de marxe, co sexto estades a 3 da cabeza. Pode pasar de todo, e creo que sodes o equipo dos que está aí que probablemente menos exigencia teña por ascender xunto quizás co Estradense. Sí, está claro, este equipo hace 2 anos estaba en preferente, por así decirlo, o sea, a presión é para o Arousa, Audo, os equipos que máis top da categoría, por así decirlo. Nos vemos ahora nesta situación e obviamente a seguir aí a pelear. Co tema de ese cadro de xogadores que tamén coas lesións pois foi facéndose máis curto, evidentemente un ten que loitar por todo ata o final e agora non hai de renunciar a nada, pero non sei esa capacidade de loitar ata o final polo ascenso directo, se agora xa instalados no playoff e quedaron máis arriba posible, se ides a por todas a pola Unión Deportiva Ourense, Racing Vilalbés e ese posto de ascenso directo, como é o clima no vestiario, que se fala? No, falase ir a por a liga, mentras estemos aí cerca dos
dos primeiros hai que seguir, obviamente pois somos poucos, por así decilos, por las lesións, por todo, somos por así 13 entrenando, 14, pero o equipo está con ánimo, obviamente. Antón, de adestradores igual non, pero de xogadores aínda que sexa para 85 cando vaya o partido 2-0, non está mal, a ver, era boa aí. Por 4 duros, joa, non te apetece? No. Que non valgo cos pés, tío, non valgo cos pés. Facede Sarriana Club Baloncesto, algo deso, tío. O que sí que é certo que sobre este tema da Liga é unha cousa importante. Claro, obviamente, partido a partido tens que xogar contra todos porque queda prácticamente que toda a segunda volta, pero na casa ou pola Ribera teñen que pasar tanto a Unión Deportiva Ourense na penúltima xornada de Liga como precisamente o Estradense en 2 semanas. Sí, o sea, contra os de arriba xogamos todo fora na primeira volta, menos co Villalbés. Agora xa viño a primeira xornada e ten que pasar pola Ribela. Se chegamos a, como diste, contra Audo xogándonos o primer posto, pois van a ter unha presión extra eles porque xogan na nosa casa. E a nivel individual, 10 goles xa esta tempada, a verdade é que están indo moi ben as cousas por ali por Sarria, xa dobras os goles do ano pasado co Gran Peña, e mira que o ano pasado co Gran Peña o teu ano é moi bo, eres unha das pezas dese Gran Peña que acaba chegando ao final polo ascenso con ese final agrio no El Mántico en Salamanca. Sí, a verdade é que nunca marquei tantos goles, non sei que está pasando, pero bueno, hai que a seguir así, e sí, el año pasado foi moi bo ano, chegamos a, como diste, a xogar a final do playoff e tampouco foi tan bo de goles, pero sí no nivel colectivo. Se mo permites, Antón, perdeche carisma. Creo que agora que con ese pelo Dimo moito. É que ademais a Sarriana é amarela, entón ese pelo amarelo de Millán do ano pasado eu creo que lle pegaba moito esta tempada tamén. Pero bueno, se van ben as cousas co pelo así como tes, igual non deberías cambialo. Sí, teñime as primeiras jornadas por o ano pasado e dicen a ver se así sigo co gol, pero bueno, si ahora mismo si que jornada dicen a do Arousa, se non metía a seguinte ao baixar a Vigo iba a teñirme, pero cumplí, metín, entonces quedeime así xa. Hai que seguir. A túa saúde capilar celebra o que marcar. Tal cual. Dale, Antón. Non, ia decir que hai un dato con respecto aos teus goles e a Sarriana nesta tempada que sempre que marcas gañades. Sí, así é. Non marco todos os partidos porque, por así decirlo, quítasme os goles do Somozas e pouco máis se queda negativo, pero cada vez que marco sí, é unha victoria. Entonces, hai que seguir aí metendo goles. Sí, señor. Preguntaba tamén antes Jatalim, esa chegada a Sarria no verán, non sei se houbo algunha oferta máis, non sei ao de Ourense se andivo por aí polo medio ou non sei, algunha oferta de superior categoría, como foi esa chegada a Sarria? De superior categoría non houbo. Sí, da terceira sí que houbo algúns tal, pero polo meu estilo de xogo do ano pasado identifícome máis con isto, porque claro, só non gusta meter o balón xogar por abaixo, por así decirlo. Chamoume moita atención esta oferta, sabendo como jugaba no ano pasado. Hablei con Jaco, un dos capitáns e todo, era moi boa, moi boa. Influíche ti en que Javi Piai remate ali tamén ou non tiveche nada que ver? Algo sí que tiven que ver, porque estaba sen equipo, por así decirlo, estaba aí buscando cousas e un día no vestuario, creo que foi Santi, preguntoume por el e pregunteille a el pa que viñera pa aquí e por sorte o temos. E que a tempada que estás a facer, igual este ano sí que hai ofertas de superior categoría. Eu creo que nin agardaba rematar a tempada, aínda que xa non eres sub-23, igual iso quizáis, pois sabemos que as fichas sub-23 están moi cotizadas a día de hoxe, pero cos números, non sendo dianteiro centro, son importantes. Sí, son moi, para un extremo son moi bons números, espero, como ti dis, que cheguen ofertas de maior categoría. Antón quere... A ver se este ano. Antón quere po teu Compos, pero primeiro terá que salvarse o Compos para que chegue ali a Alex Millán. Porque senón non hai oferta de superior categoría.
Igual hai de inferior. Quen sabe, quen sabe. Non era mala tampouco ascender a Sarriana e xogar en segunda federación, pero coa Sarriana. Estaría o proxecto feito xa. Sí, esa non era mala tampouco. Máis preguntas do chat. Insisten moito, di agora outra vez Míguez, pregúntalle que ceou onte para celebrar o hat-tricky, e Jaco, preguntadolle a ese rapaz que lle pasou o sábado pola noite, no? Debíchela liar moito, que hai moitas probas. O peor é que foi culpa de Jaco, que lévame por os suburbios de Lugo e non, o sea, acabou ben, pero pudo acabar peor. Algo máis, entón, se non tiramos a clásica, non sei se por aí quedou algo pendente no tinteiro. Bueno, esa primeira charla de José Antonio Rodríguez cando chega ao banco, non sei que vos di, como vos convence de que, porque gustoume moito un titular que vin dunha das súas primeiras entrevistas cando chega a Sarriana, que dixo algo así como que ele era un músico máis, coa música que tocase o equipo el iba a ser tamén director de orquesta nesa música, refírome. Ao final, dende Jorge Cuesta, transición 12 a cara Jaime Paz, o equipo segue xogando dun xeito similar, e creo que cantas menos pezas a nivel táctico toque José Antonio Rodríguez vai ser mellor para Sarriana. Sí, iso está claro. A primeira charla que di, o que di é que ele o que se ten que acoplar, por así decirlo, a nós, porque que non chega un equipo que está no playoff, está facendo bo ano, e ten que el, por así, como dixo el, adaptarse, dando as súas ideas, obviamente, os seus conceptos, pero máis adaptarse el a nós que nos a el. Veña, última de Jatalime, tiramos a clásica. Que recorda dos playoffs e do ambiente en Barreiro o ano pasado, e a que 2-3 compañeiros vota máis de menos do Celta C Gran Peña? A ver, os recordos pois son moi bons do ano pasado, o playoff en Barreiro, obviamente, Agudo, hubo moita xente, o Salamanca, obviamente, tamén trouxo moita xente. Quédame a espina esa de non poder ascender facendo a ida e a volta que fixemos contra o Salamanca, porque baixo o meu punto de vista foi moi boa, pero nos queda esa espina. Compañeiros do ano pasado, a maioría, por así decirlo, a maioría, pero bueno, se tengo que quedarme con alguén, Loren, porque estaba todo o día con él, por así decirlo, é un tarao, así está claro. Rivera, o teu irmán Tato, obviamente, todos, por así decirlo. Todos, era un grupo 10. Sí, señor, a gran piña, claro que sí. Tiña aquí outra puntada que está un pouco menos bonita, sí, porque pasache dúas tempadas polo rápido de Bouzas, non sei se queda aí algún colega, algún compañeiro co que pasaras, pero certo é que a situación é moi delicada, e ti sendo de Vigo, pois entendo que tamén é algo que te afecta, porque ao final eles abrironche as portas o fútbol senior. Sí, tal cual, é un clube que estuvo en segunda B, que casi xoga un playoff a segunda, por así decirlo, nun ano. Que esté así, obviamente, é jodido. Algún amigo sí que queda, obviamente, pero, o sea, xogando ali agora mesmo non. Pero amigos, Ale Rey, Noel, alguno máis hai por aí, Gastón, aunque... Remata lavadoras, Gastón, Joder. Quedalle máis forte a cabeza que o Pepo. Pois nada, tiramos a clásica que lle facemos a todos os protas que pasan polo 11 galego, que para coñecer un chisquiño máis a Alex Millán fora do terreo de xogo, non sei, tema estudos, tema hobbies, tema traballo nun futuro, cando dentro de moitos anos colgues as botas, a que che gustaría dedicarte? Bueno, este ano estou dedicándome só a fútbol, nuns anos gustaríame pois ter dedicarme ao deporte, por así decirlo, ter un ximnasio, algo relacionado co deporte ou co fútbol. Nada máis, era iso. Pedimos o patrocinio adecuado. Sí, eu creo que o xogador Exalta, bueno, pois nada, o Exalta Centro Deportivo seguro que para ser socio de Alex Millán nun futuro hai negocio. Exacto. Seguro. Quedamos así entón. Pois, querido Pierre-Emerick Aubameyang, que foi un placer que estiveras aquí connosco neste 11 Galego 110. Parabéns pola xeira que leva a Sarriana e ti individualmente, que moita sorte e unha aperta moi forte, tío. Igualmente, moitas grazas. Aí está, sí señor, grazas tío, Alex Millán, aí os temos, por 2 os 2. Por 2 os 2, Antón. Por 2 os 2, sí, vou botar un poquinho máis por aquí. No, tranqui, Aí estamos. Bueno, pois unha hora para dúas entrevistas, como sempre, non? Que bonito é volver ás nosas costumes. No, terás presa ida por riba. No, eu ninguna. Eu, con todo o que me gusta falar.
Non pisou o gimnasio na súa vida, din por aquí. El Fideo de María xogou en este rapaz, di Jatalima. A verdad que é un peloteiro dos vos, o bo de... O bo de Alex Millán, un peloteiro dos xogadores con maior calidade, ademais cun inicio de tempada tremenda na Sarriana, e agora pois volvendo a furar redes, o hat-trick desta fin de semana que lle leva a esta segunda aparición no 11 galego e a ser o xogador exalta do 11 galego 110, igual que Davo Martínez, que leva toda a tempada furando redes, cambiou o Ximnástica Segoviana por Ibiza, pero non cambia o de que fure redes, tamén asina por 2, e tamén é o protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela. Imos ca portería, que ademais toca che falar a ti, así que presenta, por favor, o porteiro deste 11 galego 110, Antón. Porque na portería temos tamén por 2 con Diego García, do Club Deportivo Arenteiro, que regresa a senda do triunfo diante do... Contra quen xogou o Arenteiro, perdona? A ver, estiveche no Espiñedo. Se non lembras contra quen xogou, a verdad que a min pareceríame un pouco mal. Coido que foi o Tarazona, pero Tarazona, ti estiveche ali, non o sei. Tarazona, correcto. Ves como hai que facer un guión, que isto non pode ser así. Tarazona. No, pero vamos a ver, isto é bonito así. Isto é bonito así. Preguntar, facer o partido para o Dicen Goles e preguntar 2 días despois contra quen xogaron, porque non me lembraba. Un partido, pero sí que sei o que fixo Diego García, vale? Porque a ver, que fixo, veña. Foi un partido moi difícil para o Arenteiro, moi incómodo. O Tarazona é un equipo que se mete atrás nese 5-4-1, moi difícil de superar liñas. Eu destaquei a Diego García, de feito, en directo na radio, máis que polas paradas que ten que facer paradas para finalmente salvar os 3 puntos, sobre todo cando o Tarazona fallou 2-1 no desconto, e logo hai unha ocasión aí que non sabemos moi ben como salva o gardameta Ourensán, tamén esa con 0-0 no man a man, que mete unha man tremenda e forte para parar o disparo, creo que de Javier Areso. Porque na primeira metade sí que as mellores oportunidades foron do Tarazona, igual merecía marchar ao descanso con triunfo o equipo aragonés, pero impediu no Diego García. E as mellores oportunidades do Arenteiro, que foron moi poucas, que chegaron moi poucas veces, foron saltando liñas de presión con pases con desplazamentos de 80 metros de Diego García. Lembro un desplazamento buscando na dereita unha incorporación de Pascu que estaba nesa banda, tremenda, que estivo a piques de se converter en gol de Baselga, pero que finalmente non foi. Pero quero dicir, a mellor oportunidade do Arenteiro, quen xera esa mellor oportunidade é Diego García, cun pase tremendo, como sempre, como el arriscando, porque nos momentos nos que o Tarazona ia a presionar non tiña problema en ter a pelota, buscar ese pase, buscar o rival que estaba, o xogador, o compañero que estaba completamente só, dribar rivais, que é unha cousa tremenda, que puxos aí a facer unha croqueta nun momento. Gustoume moito a súa primeira metade con balón, un porteiro, tamén salvando ese man a man, e despois a parada. E volvendo de lesión, claro. É dicir, volvendo a titularidade co Arenteiro. De feito, no segundo gol de Jaume Cuellar é el quen falla preasistencia, é dicir, un envío orientado, non sei quen ya pasa a Jaume Cuellar e acaba marcando ese 2-0, despois complicouse un pouco. Pode que non, sí, pode que non. A clasificación pois que queda así, Arenteiro sexto, a un puntiño do Baracaldo, que está en postos de playoff agora mesmo. Mércores contra o Baracaldo. Correcto, recupera ese partido adiado polo temporal este mércores no Espiñedo, Arenteiro Baracaldo. O sea, que se gaña, está en postos de playoff de ascenso o Arenteiro. E non sei algo máis que comentar, por exemplo, Celta Fortuna, que gañou, está con 31 puntos, gañoulle precisamente o equipo que ten por riba, o Real Unión de Víctor Eimil. O Lugo, que volveu vencer 29 puntos no Anxo Carro. Non foi o mellor partido do Lugo, pero acabou sacando ante o Sestao no Anxo Carro. O Ourense Club de Fútbol perdeu, derrota 27 puntos, que bueno, volve a metelo aí un pouco na pomada desa loita por eludir o descenso, Antón. Foi unha mágoa porque no Reina Sofía ante Unionistas, nun partido que lóxicamente ia ser difícil para o Ourense Club de Fútbol, puxose por diante no marcador, 0-1, chegaron así ao descanso, pero na segunda metade 2 goles en propia portería. Pois privaron o equipo de Pablo López Vidal, eu creo, de dar un golpe en riba da mesa e sacar ese partido contra Unionistas na casa, que é un equipo moi forte. Pero mira, eu creo que seguen nesa dinámica, malia perder, nesa dinámica positiva, nesa loita pola permanencia. Diego García, que está na portería deste 11 galego 110 por 2, segunda aparición esta tempada, igual que Davo Martínez e que Alex Millán. Liña de 3 con moitísimas trampas. Comezamos agora lateral esquerdo, aínda que xogou de lateral dereito, pero nos imos poñelo pola esquerda. José Currás do Bergan, Antón. Nun partido a vida ou morte. Logo da mala xeira do cadro carballés, nas Eiroas,
pois respostaron os de Jorge Cuesta non sen épica ante todo un Salamanca Club de Fútbol Unión Deportiva Salamanca. Dixéchelas todas, que logo nos tiran das orellas. A ver, a verdad que foi como puxo o querido Adri, community manager responsable de prensa do Bergantiños, MotoGP un pouco, A verdad que fartouse de subir a banda dereita das Eiroas o amigo Currás, o marca o primeiro nunha xogada na que Antañón dá unha asistencia tremenda ao primeiro toque, un Antañón que finalmente quedou nas Eiroas e que vai ser vital para que o equipo de Carballo pois busque certificar esa permanencia. Marca o primeiro, é certo que despois, como ti decías, teñen que abonarse un pouco a épica con ese tanto de Kensley no minuto final, lo que foi no 94, pero o partido de José Currás xa era para entrar no 11, Antón. Sí, xa era para entrar no 11 con ese gol, sí que é certo que complicouselle demais o partido do Bergan, pero isto pasa, cando ti estás nunha dinámica como a que tiña o Bergan, pois hai ese medo a sumar de 3, ese medo a sacar o partido, aínda por arriba, non? O Salamanca que quedou con 10 por insultos graves do mexicano de Martín Galván, quedou con 10 no minuto 30, aínda así empatou o partido o Salamanca, e no 94, pois menos mal que apareceu Kensley, non? No seu segundo partido co Bergan, creo que leva 30 minutos co Bergan, 20 outro día e onte, sábado 10, 3 puntos importantísimos para que os de Jorge Cuesta pois estén de novo fora do descenso e sobre todo quitarse esa losa de enriba que pesaba esa mochila con moitas pedras de non gañar, de estar nesa mala dinámica. Primeira vitoria do 2025 para o Bergan, que creo que a partir de hoxe pois ve un pouquiño as cousas de outra cor. Sí que é certo que para a semana visitan un campo complicado pola situación, non tanto pola clasificación do rival, sino pola súa situación, 7 partidos sen perder, que é o que chega o Laredo. Vai o Bergan a Cantabria. Anda ben o colista, o Laredo, como ti dis. É curioso ver esa combinación de cores de empate e vitoria no cabeiro dunha táboa que está tan igualada. Tiñas por aquí tamén ese dato dos 7 empates que hubo o domingo na segunda federación, tremendo, que empatara absolutamente todo o mundo o domingo, criminal. Tamén, Numancia e Pontevedra por arriba, o Fabril que gañou pero foi o sábado, empatou o Coruxo tamén onte, empatou tamén o Compostela, que é o que se queda nesa posición de play-out, 13º clasificado, iso sí, empatado a puntos co Bergantiños, un por riba do Rayo Cantabria. Dicía Joana, aí estaremos vendo a Tiaguiño. Pois non é Tiaguiño, José Currás, a motocicleta de Culleredo, lateral esquerdo neste 11, ainda que xoga de lateral dereito, e fixo un auténtico partidón para a vitoria das Eiroas. Moitas finais, sí, a verdade que sí. Continuamos na liña defensiva, imos agora ao centro da defensa, onde xoga Arán Pazos, do Boiro, outra fichaxe de inverno que está a ofrecer un gran rendemento, e o Boiro que volveu gañar na terceira, Antón. Sí, no seu terceiro partido, no Boiro, dende que chegou 3 partidos, 3 titularidades. Está a ser un baluarte defensivo para os de José Tizón, que creo que é a primeira vitoria, non? Do Boiro con José Tizón, e que conquistaron Cantarrana co gol partita de Iago García no primeiro minuto de fútbol. Coido que fixo un partidazo, falaronnos moito de Iago García, falaronnos moito de Mario Prol, pero, o compañeiro Millán Gómez que estivo ali en Cantarrana contando o partido pro Galicia en goles foi un dos destacados, Arán Pazos, que estivo moi ben o corte, sobre todo en accións pois por arriba, tamén de axudas defensivas, de permutas, de chegar ao corte cando os seus compañeiros non eran quen de chegar a frear o perigo ofensivo do Viveiro, un central experimentadísimo na categoría, isto tamén entre outros do Rápido de Bouzas, así que mellor que estrearse neste 11 tamén, un reforzo importante para o Boiro en inverno. Sí, sobre todo na defensa, sí que é certo que tamén falaronnos moi ben do partido de Mario Prol, pero creo que llevamos moito valor a deixar esa portería cero ante un rival directo como Viveiro, ademais a domicilio, pero o dato é que é curioso, porque é a 8ª portería cero da tempada de Borja Rey, que son moitas porterías a cero, nesta ocasión para acadar 3 puntos moi valiosos na loita nos postos baixos da táboa. Creo, vou a tirar de memoria, creo que na tempada que sube o Ourense Club de Fútbol da terceira a segunda federación, creo que Marqueta fai, non sei se 15 ou 16 porterías a cero, leva a metade o Boiro e está loitando por todo o contrario, por non descender. O que falta agora é a outra área, claro.
é dicir, probablemente o Boiro, bueno, ímolo ver aproveitando xa a clasificación, o Boiro que sae do descenso mete o Atlético Arteixo que perdeu contra o Betanzos, comentaremoslo despois, o Boiro que queda con 21 puntos, un por riba dese Atlético Arteixo, é dicir, evitaría a queima sempre cando non haxa arrastres na segunda federación, racha cunha xeira moi negativa, primeira vitoria dende chegada de José Tizón, coido, se non estamos trabucados é a primeira vitoria dende chegada de José Tizón. Creo que sí, habría que comprobalo, pero creo que sí, que dende que chegou José Tizón, logo da saída de Cardeñosa, é a primeira vitoria do Boiro. Pero claro, mira, goles a favor, 21 goles, é dicir, só Barbadás e Betanzos, penúltimo e último clasificado, marcaron máis goles que o Boiro, empatado tamén con Noia, que marca pouco, pero tamén encaixa moi pouco, o equipo que menos goles recibe despois de Racing Vilalbés e Unión Deportiva Ourense. Así que, claro, 8 porterías a 0 de Borja Rey, pero neses partidos que o mellor foron 0-1, 1-0, o que falta é a outra área, e por iso tamén é importante o de Iago García Escolar, non? É o seu segundo apelido, Escolar, sí. Que empece a ver porta, porque é un futbolista do que falan maravillas, moi interesante, así que veremos se o Boiro tamén corrixe esa faceta ofensiva despois desas porterías a 0 e do recital que deu esta fin de semana en Cantarrana Arampazos. E pecha a defensa el extremo dereito, pero neste 11 xa vos dixemos que fixéramos moitas trampas na liña defensiva, Cristian López do Atios, que é o novo colíder da Preferente Sur, despois de vencer por 3-2 no Carballo ante o Verín, Antón. Sí, en ese típico partido que dá, bueno, sabe ou Antes de que continúes, quería que repararas no rapaz que ten a man no queixo na foto. Vale. Pensaba que querías que reparase encanto de bonita é a camiseta do Atos. É bonita. Cafetería Hiroshima igual non é moi galega, igual Hiroshima con X sería máis bonita que SH, pero bueno, está ben aí, Vermello, ¿no? Chillón, Sí, chillón, dos que berra. Vermello. Perdón, dalle. Que pasa? Todo flow do mundo, aura tremenda. Sí, a verdade que sí. E dicías que había moitas cousas en xogo porque, claro, o Verín está xogando as castañas. Sí, dicía, o que quería decir máis que moitas cousas en xogo, que sí, que un por arriba e outro por abaixo, este típico partido do noso fútbol en que dá igual como chegue un, pelexando o primeiro posto, e como chegue outro, pelexando a permanencia, que no minuto 60, que é cando ingresa no campo o noso protagonista, o partido vai 2-2. Pois sí, a verdade que sí, falaronos moi ben tamén do partido de Edu Otero, que xa entrara esta tempada nun 11 galego e que é unha das referencias ofensivamente do Atios, pero Cristian López, pois que entrou dende o banco no minuto 61 e co partido 2-2, como ti ben dicías, co Verín xogando as castañas por abaixo na Preferente Sur e co Atios, pois que quería aproveitar ese picazo do Céltica e tamén ese picazo do Beruso para chegarse aínda máis os postos nobres da Preferente Sur nun temporadón tremendo do equipo de Porriño, pois Cristian que fai isto, recupera el mesmo a bola, partido que tedes disponible en tv.gal como sempre, abre coido que o propio Edu Otero para a dereita e mira o que fai, ve o porteiro adiantado e di veña, pois aí está, por riba, e veña, golazo, barbaridade, A ver, o porteiro do Verín pode facer un chisco máis, está un pouco adiantado, pero como sempre estou no vendo por primeira vez e que de aí cuidado, é un golazo, Hai que no minuto 81 de partido, creo que tes que ter a sangue fría para facer iso, sendo ademais un rapaz de 19-20 anos e que che saia, quero dicir, un golazo tremendo. A mí eu creo que ten moito mérito. Si, algo pasaba coas cámaras de TV esta fin de semana, que está o gol como que vai a tiróns un pouco. Tamén despois nun dos dianteiros tamén vai pasar, pero bueno, bastante fan os amigos de TV. Non, ese efecto non é meu. Non é teu? Pois queda un zoom maravilloso, Pois non, hai como a tirón. Mete zoom, outro zoom, o zoom no momento perfecto tamén, Cuidado, Sí. Pois o equipo de Javi Fernández, que é novo colíder da Preferente Sur, como dicíamos, Barco 42, Atios 42, Céltica que perdeu contra o Cultural Areas pola mínima, segunda derrota consecutiva 41, Beluso 40 que empatou e leva 4 partidos en gañar, 34 puntos, métese en playoff o equipo de Iago Yao, Cultural Areas sae do playoff, o Xuventude de Cambados 3 empates consecutivos, por certo é aniversario de Jacobo Millán, así que unha aperta dende aquí o mago Jacobo Millán. 32 Pontevedra B, 32 Porriño, Centro de Academy 31, Atlético Arnoia 31,
Portonovo 28, Moaña 28, Xuvenil de Ponterías 27, Choco 24, Berín 22, Umia 19, Alántida Matamá 11 e Rápido de Bouzas, xa completamente desaoficiado, se non estaba antes, 6 puntos, Antón Vieites. E dixeche a clasificación enteira, Sí, sabes por qué? Mira, vou non dicir, vou explicar por que dixen a clasificación enteira. Porque a miña avoa, que ve cada 11 galego, di que no seu móvil as clasificacións están moi pequenas, que as poña máis grandes, e o avoa é o que me dá a pantalla, non podo poñelas máis grandes. Entón así leo ya enteira para que saiba como vai a Preferente Sur, que está ela moi preocupada de como van as cousas para o Atlético Arnoia, para o Berín e para o resto de equipos. Así que dende aquí un bico. Todo sexa por Paqui, obviamente. Claro que sí, avoa Paqui, quérote. Un bico moi forte, grazas por ver cada 11 galego. Seguro que lle fai ilusión, isto tremendo. Vos, sí. Mañá cando vayas comer ali xunto dela. Vaime poñer o vos Mañá... da boa. Vaime poñer o vos da boa. Onde foron Fondevila e Adrián Mouriño sair do Berín, sabedes? Pois coido que están sen equipo. Non lle falar a Mouriño que cando anunciaron esa saída do Berín, pero a verdade que non o fixen e sorprendeu. A min polo menos sorprendeume moito que dous emblemas do Berín como Fondevila e Adrián Mouriño, ademais con unha importancia tremenda no ascenso, pois que non continuasen. Non sei, igual foi un tema de liberar fichas ou así no inverno, pero chama atención, a verdad que... Sí, sobre todo cando estivo aquí connosco, dixo que el quería poñer o Berín en terceira, dixo. É que se quería retirar no Berín. Claro, por iso digo, entón é moi curioso. Algo pasou. De 0 a 100. Imos co centro do campo, Davo Martínez que engancha un chisquiño neste 11 galego porque logo temos dous dianteiros, Alex Millán que está á esquerda e temos dous mediocentros máis posicionais, máis a nivel, defensivo, non defensivo, pero sí para... Un 6 e un 8, digamos, non? Un 6 e un 8 ou algo parecido. Dous goles que poden ser probablemente os mellores da fin de semana. Alberto Lamas Maque, o capitán do Racing Vilalbés, que xa o dixemos moitas veces, é un dos grandes esquecidos do 11 galego, porque moitas veces custa, hai que recoñecelo, custa destacar a un xogador por riba do resto neste Racing Vilalbés de Alberto López, que compite como un reloxo e que está co líder da terceira galega, aí tedes, celebrando a vitoria por 4 goles a 1, con 4 auténticos golazos ante o equipo de amigos, ante o Valladares na matinal do domingo, para meterlle presión a Unión Deportiva Ourense, que finalmente acabaría gañando pola mínima 1-0 no derbi ourensán ante o Barbadas. E o certo é que o partido empeza pois con golpes dun e doutro, marca o Racing Vilalbés, coido que o gol máis rápido da tempada e da historia da terceira, pois probablemente, non sei canto tardou Brais Pedreira en marcar, pero 11 segundos igual, ou por aí. Vou a mirar o dato, creo que un pouquiño máis, pero miro o dato. Pois é tremendo, e despois empata o Valladares, empata a Belguisande, e o Bo de Maque, o capitán do Racing Vilalbés, pois que fai isto. Tedes como sempre o resumo no en xogo, un con cada perna, os dous dende a frontal, 11 segundos. 11 segundos. É que é tremendo. Da tempada, polo menos. E de récord na terceira debe andar aí, non sei, sí. Non sei, foi tremendo. Aos 11 segundos xa ia gañando o Racing Vilalbés na Madalena, despois empataría o Valladares, e Maque tivo que facer isto para poñer o seu equipo 1-2 e despois 1-3. Boleón coa dereita entra por... Como? 2-1 e 3-1. Correcto, 2-1 e 3-1, correcto. Tónico Mesaña que a mira na primeira porque non pode facer nada máis, mete un boleón e engancha tremenda, ata el bota as mans a testa porque non agardaba, pero que o segundo pois incluso pode ser máis difícil porque o balón chega lle raso, pero chega con forza, perna zurda, é dicir, cambia de perna e tamén a pon na escuadra, e que estaba todo o mundo na Madalena flipando co Bo de Maque que sí que é certo que ten nas últimas tempadas pois algún gol desta bella factura, pero claro, dous no mesmo partido, un con cada perna dende a frontal os dous. En 10 minutos, porque creo que foi un no minuto 22, outro no 31 ou así. Quero dicir, en 10 minutos meteu eses dous golazos para encarrilar o partido para o Racing Club Vilalbés. Foi no 21 o primeiro e no 39 o segundo, para ser exacto, segundo a acta da Fulgal, pero vamos, que sí, que tes toda a razón do mundo. De 18 aproximando sacas 10. Sí, exactamente. O cuarto faría o David García para a vitoria do equipo de Alberto López, que é un dos equipos que, bueno, pois máis rédito saca, non? A cando se pon por diante nos partidos da terceira durante toda a tempada, só encaixou 13 goles, é dicir, é o equipo menos goleado porque a partir da súa fiabilidade defensiva, pois basean moitas das súas vitorias, leva unha xeira tremenda, só 3 derrotas en todo o partido, en toda a tempada, e 44 puntos, os mesmos que a Unión Deportiva Ourense, os dous equipos que agora mesmo pois estarían máis preto de estar na segunda federación a vender a tempada de xeito directo, iso sí, ollo coa Sarriana e coa Estradense que só chegan 3 puntos por detrás deles 2. E o seu carón, unha chega de Rodrigo Pérez Pardo, hai que dicilo.
foi el o que nos dixo que entrara no 11 galego. David Carreira do Fabril, Antón, do Fabril. A verdad que temos esta finde tivemos, ademais de golazos, exhibicións como moi redondas, non? Moi completas, moi de factor diferencial e condicional no resultado dos partidos, porque o David Carreira esta finde co Fabril foi tremendo. É certo que é un partido condicionado porque o Langreo queda cun futbolista menos moi cedo, pero que despois marca o primeiro, un golazo, asiste no segundo, unha grandísima asistencia que agora veremos. Foi tremendo de David Carreira esta fin de semana. Sí, no novo avanzaba, o Fabril chegaba un punto por detrás do Langreo na clasificación, pero que dicías, non, esa expulsión a José Luguerra aos 11 minutos do partido condicionou o choque por dúas cuestións, lógicamente pola vermella, non? Porque o Langreo tivo que xogar o partido inteiro cun futbolista menos, pero tamén porque esa entrada foi a Jaime Garrido. Garrido tentou seguir, pero finalmente non puido, mancouse, mancouse, é dicir, non puido seguir por mor desa entrada, e no 30 tivo que ser sustituído, e aí foi cando entrou David Carreira, que trocou o choque, que foi completamente diferencial. Pois sí, aquí temos as accións de novo no en xogo. O primeiro é unha acción similar ao primeiro tanto de Maque, porque tamén acolle como, un pouquiño con bote. Dicía o porteiro do Langreo que non vía o remate, claro, que había moitas pernas e moitos homes polo medio, pero que lle mete un boleón que aínda que a puidese ver completamente ia ter complicada para parala, porque é un disparo tremendo de Carreira para marcalo o 1-0, o 0-1, mellor dito, e despois tedes as imaxes abaixo, é tremendo o pase que lle mete. Teño dúbidas de se hai fora de xogo ou non, porque intentei coller xusto o frame no que dá o pase. Habería que tirar moi ben as liñas. Creo que non. Pero para min non. Para min está habilita o central zurdo. Pero mira o pase, Mira o pase. Sí, o pase é tremendo, Tremendo, o pase é tremendo do centrocampista coruñés que recolle... quen marca o segundo do Fabril, perdón? Quen marca o segundo do Fabril, Pois Ferreiro. Que recolle Ferreiro, correcto. Que recolle Ferreiro, que canea o porteiro e acaba marcando ese 0-2. Gañaría o Fabril por 0-3. Así que, pois, troca o partido despois dun cambio, digamos, desafortunado dun compañeiro, pero completamente diferencial no resultado. E un resultado que deixa o Fabril sexto, a só un puntiño dos postos de playoff, que marca o Salamanca CF-UDS. Tamén cun partido menos. Con 34, o Fabril tamén cun menos pola borrasca Herminia, aquela que fastidiou o 11 galego e a xornada daquel fin de semana. Pontevedra 47, Fabril 33, Coruxo 29, Bergantiños 27, Compostela 27. Xa falamos un chisco da segunda federación. Dicía Jadalim que para golazo que lle marcou o Laredo o Coruxo. Foi bo gol ese tamén, Héctor Tirado, bo Case futbolista. Sí, coa zurda. Tamén golazo de Alex Pérez, Tirado, tirou unha, Tiveche novao tamén, non? Pero non sí. Non en galego. En todas partes, Steven. Pero non en galego, non? Tiveches novao, pero non en galego. Sí, no idioma do Imperio. Encanta, bro. Falando de anchoas, non? De sobaos, esas cousas. Sí, a verdade que sí. A verdade que falache de sobaos, non? Ou, bueno, polo menos diches paso a que falaran de sobaos, mellor dito. Había un anuncio desos, non? Non hai un anuncio no. A mí me gusta de Barca Chupín. Está guapo. Sí, está guapísimo. Sí. E ollo que ven agora, porque no costado dereito temos a Alex Delgado. Gañou o Betanzos, Antón. Bueno, tampouco é o Arzúa do ano pasado, Non. Bueno, pues non, pero gañou o Betanzos, un aplauso. Gañou o Betanzos, sí. Levo aquí reivindicando que aínda había opcións de milagre de salvar o equipo. Canto tempo? Mínimo 2 meses. Para mí sí, claro que sí. Para mí ten opcións. Está complicado, a verdade que está complicado, pero oye, hai que seguir loitando ata o final ou non? Sí, lógicamente. O que dicías, eu sobre todo creo que hai motivos para a esperanza, porque ves de rabuñar un punto no Couto despois dun partido ante o Barbados na casa que perdes e que podes quedar moi tocado, rabuñas un punto no Couto e contra outro rival directo como o Atlético Arteixo sacas o partido con todo merecemento. Entón, por aí, eu creo pola resurrección que lle dou moi pouquiñas, un número moi pequeno de opcións, pero algunha opción. Ademais, no Couto, como ti dicías, xa foi protagonista Alex Delgado, porque marcou ese auténtico golazo que reaccionamos a semana pasada, que foi, un chirlo... Reaccionei. Era por incluirte, tío, vale.
Eu reaccionei, Sí, Vía sí. mensaxe, pero reaccionei. Sí. Temos o que fixo esta fin de semana. O bo de Alex Delgado mandounolo... Bueno, ímolo dicir, mandounolo Josema. E imos reaccionar 2 minutos da actuación de Alex Delgado, que marca o primeiro, que intervén en todos os goles menos no terceiro. E, ademais, saiu ovacionado. Viche o vídeo inteiro? Non. Estamos os Entón, dous. é a primeira vez Estamos que os vas a ver. dous, Sí, reaccionando Moi ben. o partido de Alex Delgado, vale? Moi ben, moi Imos ben. alá. Aparte, mira, meteulle maxia, meteulle maxia porque meteulle ata como se fora de scouting aí, cos sombriñas e todo para que saibamos quen é quen. Que che parece? Tremendo, Sí. Minuto 28. Minuto 28, aí está, no García Hermáns. Grabado por el mesmo, así que moitísimas grazas. É unha acción que non acaba en gol, pero para que vexamos como empezou ser diferencial Alex Delgado. Aí está, nesta falta lateral tamén, no minuto 35, ainda 0-0. Outro bo centro que... asistencia sin gol, non? No fantasy asistencia sin goles. Non é nada, eso non é nada. Mira, aquí o temos, agora no costado esquerdo. Está guapo porque parece que... Bueno, este gol, non? Sí, aí está, chega en segunda liña da banda esquerda e marca o gol 37. Está guapo porque parece que cando indica quen é Alex Delgado parece que recibe o chamamento dun ovni, non? Sí, un pouco, sí. Aí outra opción, mira aí, botoulle xusto antes o... Sí, que parada, La verdad que sí, que parada, paradón criminal, paradón criminal. Mira, outra sombriña, por certo, un xogador que está cedido polo Depor no Betanzos. Ese tamén pode ser unha dos acicates, non? Dos alicientes que ten este Betanzos, que ten moitos xogadores que queren demostrar porque o ano que ven pois van querer evidentemente ter opcións, ter ter chamadas de outros equipos. O no caso de Alex Delgado pois estar no Fabril. Efectivamente, ademais un xogador moi bo. Ten opcións de xogar con Venezuela, que el ten o pasaporte, se non me trabuco agora da Viño Tinto, así que como se vende Alex Delgado, rollo highlights con ese efecto ovni, aí está, no minuto 47, asistencia dele, dende saque de Curruncho. O galla fagan iso todos e podemos facer unha fantasy a terceira. Pois sí, non era nada mala, pero vaya, que o peso do Betanzos ofensivamente, mira, outro pase filtrado moi bo, ollo, fixo un partido Alex Delgado dos interesantes. A ver, a sombriña, aí a tes, é o que recibe aí en banda esquerda. Dos rivais, marcha, moi ben, continúa, para o lateral, a chegada ao lateral, liña de fondo, gol. Sí, señor, interven nos tres, Pois no, no de córner non é el, creo, Non é el. Creo que non é el o que saca, non asiste, non asiste. Oi, si lle sae esa. Non é lo que saca o centro, non é lo que saca o córner. No, ten pinta de ser, ahora sí. Igual sí, No, si o partido quedou 3-0, xa non hai máis goles. Quer dicir, se saca falta, igual saca o córner. Eu creo que non asiste el, Eu creo que no segundo non é el. O do segundo non é el. A ver, podemos velo. Podemos aguantar o córner. Damos pa diante. No, non é el, é Ángel. Sí. É zurdo, Ángel Fernández Casanova. Aí está o segundo gol de Viveiro na bucina. Mira, había xente no García Hermáns, sí señor. A xente que responde aínda así, de que a dinámica do equipo pois fose negativa, hai que apoiar aos rapaces, claro que sí. Que queda con 13 puntos, a 5 do Barbadás e a 7 do Atlético Arteixo, que precisamente mete en descenso. Está a 8 puntos de sair dos postos de perigo. A ver, Antón, hai opción, si ou non? A ver, deixa mirar o calendario. Home, opcións hai. Ata que as matemáticas digan o contrario, o Betanzos ten opcións de salvarse. Cuidado o calendario do Betanzos na casa, Cuidado que pode motívame, que nos poñan unha estatua ali en Betanzos, me cago en tal. Motívame. Pode gañar os 5 seguintes partidos na casa. Quedanlle 7 partidos na casa, ese é o problema. Sí. Pero pode sacar 6. A ver, rivais. Vale, fora máis complicado, Fora agora vai a lomba, Agora vai a lomba, Pero despois, Betanzos Valadares. Sí. Cuidado, Logo, Vilalonga Betanzos. Logo, Betanzos Boiro. Logo, Somozas Betanzos. E Betanzos Gran Peña, o mes de marzo. Ollo, aí vai estar todo, Sí. Aí vai estar todo. Tamén ten nesa semana que vai haber 3 partidos. Pois hai un derbi coruñés contra o Silva na casa, xoga contra o Polvorín, e tamén quedanlle na casa Sarriana e Noia. Na última xornada Noia igual non se xoga nada, pode ser unha vitoria se ten opcións o Betanzos. Cuidado, Por que non soñar? Dirá Claudio Corbillón. 3-0 gañou. Era boi, sí. Vamos tomarte unha tortilla. 3-0 gañou o Betanzos o Atlético Arteixo. 3-1, non? 3-1
3-1, correcto, marcou Pablo Ramos ao final. 3-1, gañou o Betanzos Atlético Arteixo cunha exhibición de Alex Delgado. Dicía Catalín, parece un vídeo da súa axencia de representantes e que en abril, maio queren meter os directores deportivos da segunda federación. A verdad que é un vídeo moi ben montado, agradecemos ese vídeo que nos mandou Josema. Ademais puxo o noso logo como se nos fixéramos algo no vídeo. E non, eu hoxe fun Antón Vieites, senteime aquí e dixen, ostra, que me xoga ese rapaz, que animalada, como xoga ese tipo. Así que Alex Delgado ben merece estrearse neste 11 galego número 110. E quedan... Fenómeno, que partido, moi bo, E o gol da semana pasada leva 2 semanas que non sei que almorzou, pero leva 2 semanas. Eu sí que sei. Que almorzou, a ver. El huevo de la abuela, claro que sí. Quedan os dous dianteiros e os dous teñen pasado no 11 galego e gústame moito que volvan a un 11 galego, ademais os dous xuntos, porque na primeira tempada de 11 galegos os dous, bueno, pois tiveron o seu momento de gloria, entón está bonito, aí como pechando un pouco o círculo tamén das súas carreiras, que volvan a este 11 galego. Gústame tamén que sexa o 11 galego 110. Sí, está ben, é moi redondo, Por Messi, pero bueno. Claro. Primeiro, Omar Rodríguez do... Pequena mosedade. Sí, a verdade que sí, cambiounos a cara un pouco nesa foto. Sí. Do 11-10, miña nai querida. Gañou o Pol 3-1 no Municipal de Pol ante o Lalín cos goles de Omar, co hat-trick de Omar. Xa estades aí vendo, marcou Manu Vilariño 1-1, pero marcou 3 goles Omar e acabou gañando o Pol no Municipal de Pol. ¿Sí? A publicidade do Pol pode ser, que non vexo moi ben, que crees que é? Concello de Pol. Pode ser un mapa do Concello de Pol? Claro que sí, Tremendo, Tremendo. En Xebre, claro que sí. Gústame moito. Sí, a mí tamén. Gústame moito. Aprobamos o patrocinio da camisola. Ademais, mira, está por aí Julio Camba, que corta o pelo igual que xoga ao fútbol, moi ben, ¿no? Supoño, nunca cortou o meu pelo, pero sí. O fuera, o mellor cortor, quen é Sion Barro? Pero é peiteador. Sí. É peiteador. Ten unha perruquería propia, se non me trabuco. Así que queres ir a Pol, non? Hombre, hai que ir a Pol. O bo de Omar Rodríguez, non entraba nun 11 galego dende 11 galego número 26. Estamos no 111, é dicir, 84 onces despois daquela xogaba na Sarriana, como ben dicía antes o amigo Millán, na Sarriana primixenia, na Sarriana que estaba na preferente. Lembro que lle fixéramos unha coña porque digamos que era o encargado na Sarriana de facer os churrascos e tiña unha foto el como facendo unhas brasas aí, puxéramos a foto como pois marca goles, fai as brasas, que non quere ter no seu equipo a Omar Rodríguez que bueno, que o de Fura Redes non se lle esqueceu, que xa foi moi importante no ascenso do Pol a tempada pasada e que esta fin de semana pois fixo isto. Antes de falar de... Bueno, da igual. Dai, Didi. No, sí, quería preguntar se a conta fixéchela con calculadora ou de mente. De mente. Sí. Sí. A ver, eu fun por letras, se queres conto cor dedos, no? En fin. Os goles de Omar, os 3, Tibi.gal, como sempre, no Pol 3, Lalín 1. Este é o primeiro, dende a frontal ten algo de fortuna, hai que recoñecelo, tocar un rival e acaba para dentro, pero bueno, hai que celebralo, claro que sí. O primeiro, 1-0, empata Manu Vilariño pro Lalín, rouba el mesmo a bola neste segundo. Bueno, a ver, non é o seu forte, pero mira que ven a pica, que ven a pica, 2-1, non é o seu forte, tremendo. pero está vivo para recuperar esa pelota do central do Lalín. E parabéns, porque está embarazado. Bueno, están embarazados, supoño que é a súa parella, non o sei. Este o terceiro, non había moita cobertura das cámaras, hai que intuílo, falta lateral, metella testa. De novo, e acaba... eu non entendo. É que de novo pararse no momento perfecto para saber se é fora de xogo ou non. Sí, ti crees? A ver. En o testarazo, no, eu non teño tan claro que se pare xusto no momento, A ver, dalle outra vez. Mira. Mira, non hai fora... Bueno, non hai fora de xogo, é verdad, tes razón que se para. Non hai. Está este metido, non? A ver, tampouco sabemos cando sai o balón do pedo que pon o centro, a verdad, pero bueno. E despois, pois aí mete a testa e acaba marcando o seu hat-trick, o terceiro de Omar, claro que sí. Ben merece, non? Ben merece. Con 3 caracois. E ademais leva o balón máis emotivo posible, non? Porque leva o balón cando está a súa parella embarazada. Pois sí, a verdad que sí. Unha maravilla. Unha tarde redonda pro lucense, pro mítico Omar e o Pol que queda así.
Un décimo clasificado, 30 puntos. Agora mesmo a 8 do Miño, que marca os postos de playoff de ascenso Xeira nesta tremenda, preferente norte. Xeira tremenda, sí señor. Está agora mesmo 15. E que ollo, o descenso na preferente norte empeza a coller uns tintes de que non se vai corrixir, Está moi complicada a cousa no descenso. 15 Galicia Mugardos, 13 o Val, 12 Atlético Escairón e 9 o Arzúa. Ollo Arzúa, Por arriba que? Ollo Arzúa, sobre todo quería comentarlo porque sacaron os compañeros de fútbol en sí. Galicia que esta semana, mellor dito, hai unha reunión no Concello para buscar solucións porque non se descarta a desaparición do Arzúa, sería unha auténtica mágoa a desaparición. Home, tampouco imos considerar o Arzúa un mítico clásico histórico do fútbol galego, pero sí que nos últimos anos, pois moitas tempadas en terceira, facendo grandes tempadas tamén, sería unha auténtica mágoa, non sei. Sí. A ver se atopan unha solución, non? Sí, Para competir. Metémonos nós, non? Habrá que meterse aí. Hai que salvar o Arzúa. Coller a cañotas e salvar o Arzúa. Non era nada mala. Pon a clase, Sí, empatou o Montañeiros e o Sigüeiro pois que tiña un match ball ante o Paiosaco para poñerse a 3 puntos, e foi o que fixo. E o Negreira? Gañoulle 2-1 o Montañeiros e está a 3 do Atlético Coruña Montañeiros. O Negreira que non perde, que jaña todo o tempo, pois ten 43. Está a 4 do Montañeiros. Liga de 3. Ollo coa Cidade de Ribeira tamén, que lle gañou o Sofán 1-0. 38, Miño perdeu 38. Dúas derrotas consecutivas do Miño e ainda así... Levamos dicindo 3 meses que estaba ascendido e vamos a ter un final de liga tamén increíble, Sí, a verdad que sí, Mira o Santirso tamén aí que se quere meter, o Sofán que estivo moito tempo que se quere meter, Lalín que se queda un chisquiño máis desenganchado pero que se quere meter tamén no playoff. O certo é que o equipo de Jairo Arias que ten que espabilar porque tiña moita vantaxe de puntos e agora ve como as hienas de Sigüeiro, Negreira e incluso Ribeira e Miño pois están aí agardando calquer picazo para recortarlle puntos o Monta. E o que agora ten dos partidos na casa moi favorables ao Montañeiros contra Arzúa e Lemos, pero bueno, cuidado, Cuidado. E o Pol de Manu García, o Pol que dirixe Manu García que queda con 30 puntos cunha xeira tremenda, pois aí na metade da táboa, na zona morna, na zona tranquila, moi lonxe dos postos de descenso, e quen sabe, a 8 do playoff de ascenso. Se dicimos que o Betanzos ten opcións na terceira de salvarse, pois o Pol tamén ten opcións de acabar en playoff nesta preferente norte. E queda un veciño, e o cazador do Regueiriño, tamén vai da man de Fica coa Bola e do seu crecemento. Foi a primeira entrevista da historia de Fica coa Bola, o primeiro ficando con da historia de Fica coa Bola, Javi Pazos, do Barco, que como xa dixemos antes é o colíder da preferente sur e marcou... Que mal me saiu. 5 goles, ningún, nin 2, nin 3, nin 4, 5 goles na vitória do Barco por 5 goles a 0 ante o Rápido de Bouzas. Lembras que... Na tua cabeza era espectacular, Sí, na miña cabeza era tremendo. Lembras que cando falábamos da situación moi complicada do Rápido de Bouzas, fixemos aí unha especie de pacto non escrito, que os xogadores que rendiran moi ben contra o Rápido de Bouzas íamos ser un pouco cautos con eles para metelos no 11, porque senón, claro, cada equipo que xogara contra o Rápido de Bouzas, ese luns ia ter un representante no 11 galego. Pero que claro, metes 5 goles. Eso é como cando entrou Manu Galego do Pontevedra B, que tamén marcara, non sei se 4 goles e dunha asistencia. 4 e 2 asistencias. Que eso é imposible non destacalo. Entón, Javi Pazos, pois que marca os 5 goles na vitoria do Barco a Manciña 5-0 ante o Rápido de Bouzas. E temos máis datos, claro, falábamos dos datos de Omar de cando entrara por última vez. Pois tamén teño apuntado cando entrara por última vez Javi Pazos. Sí, aí para esa conta utilizaste a calculadora? Sí, utilicei, para que mentir. De frente, moi ben. Efectivamente. Volve a un 11 galego 91 onces despois. Dende 11 galego número 19. Adiviñas en que equipo... Merecemos a disolución absoluta. Adiviñas en que equipo estaba Javi Pazos cando entrou no 11 galego número 19? No Arenteiro, non? Estaba no primixenio Arenteiro, que xogaba na terceira con Sila daquela, marcando goles e furando redes. Ollo, Como choveu. Leva xa moitas redes furadas por Valdeorras. Pois un dos perigos, evidentemente, Óscar Martín tamén segue por ali, Rubén García agora verémolo, pero Barco que é colíder e imos ver os goles. Rubén García, aí o tes, co 14, zurda irreductible,
43 anos Rubén García, e aí segue poñendo carameliños. Ese é o primeiro de Javi. O partido do Rápido de Bouzas que non tivo a súa tarde. A verdade que non tivo a súa tarde. Este é o segundo gol de Javi. A defensa mandalle un melón histórico tamén. Marcou 5, pero puedo marcar 6, porque mira que se lle escapa aquí, tremendo. Outro centro de Rubén García, como acaba? En gol de Javi Pazos, non? Se o fútbol é fácil, o fútbol é... Outra vez, a cana de pescar outra vez, o fútbol é doado. O terceiro de Javi, o cuarto, boa xogada de Óscar Cruz, pola banda dereita, bo recurte, pase atrás. E claro, o cazador de Regueiriño aí non lle podes deixar un balón morto na área, porque chuza para dentro, claro que sí. E o cuarto, outra acción que o porteiro do Rápido de Bouzas non estaba o máis acertado posible, e gustoume o de Sidi, Sí. Respecta, o quinto de... El club es pro ti esa, a min quitachame. Quiteicha, claro que sí, quiteicha, o quinto, Sí, hai que darlle mérito, non, tamén. Que foron todos na segunda metade, non? Sí, correcto, foron todos no segundo tempo. Sí, sobre a mesma portería, así que 5 goles no segundo tempo. Chegou o partido empatado o descanso en Calabagueiros, que tamén é algo curioso, non? 47, 48, 59, 74 e 86 os minutos dos goles de Javi Pazos que estamos vendos grazas ao Lino podía trocalo con 3-0 para ovación do respectable. Nada. Hai que guardar forzas, Lino. Hai que poñer a pólvora a punto. O barco que pretende ascender directo, entón aí está o de Sidi respectando que marcara o quinto Javi Pazos. Quere ter os seus dianteiros activos o amigo Lino, que é un auténtico fenómeno. Dende aquí unha aperta moi forte. E o barco, que xa o vimos antes, 42 puntos, os mesmos que o Atios, un por riba do Céltiga, Peluso 40, Cultural Areas 34. Nin o cambiou para que ovacionaran, claro que non. Estivo ben porque onte entrevistou no Carlos Julio. Home, Javi Pazos, Omar poderían estar neste 11, evidentemente. Céltiga, Beluso en 2 semanas. Bueno, xa baixou un pouco o Beluso. Ollo. Claro, preguntoulle, cando se marcan 3 goles, levas o balón para casa. Marcache 5, que levache a portería? E dixo el, non, levei os cans de volta. Auténtico xenio e figura bo de Javi Pazos. Tamén Carlos Julio, dende aquí outra aperta, levasen a aparecer nun 11, incluso máis que Javi, máis ou menos, aí andan. Así quedou o 11 galego. Diego García por 2 do Arenteiro na porta, liña defensiva para Cristian López, que é extremo dereito, José Currás, que está na esquerda pero lateral dereito, Arán Pazos no centro da defensa, aí sí, non hai problema, de central, David Carreira e Alberto Lamas Maque no centro do campo, na sala de máquinas, unha banda para Alex Delgado, a outra para Alex Millán por 2, xogadores alta da xornada. Engancha Davo Martínez, protagonista do bazo da xornada por 2 tamén no Ibiza, primeira titularidade, 2 goles e unha asistencia, e na punta Omar Rodríguez e Javi Pazos. Claro, que Carlos Cadralle, ahora xa queda fatal, pero antes os luns de LK xa sabes que para él eran históricos, claro. Obrigada asistencia, non? Exactamente. E antes de que votedes polo adestrador ou adestradora da xornada deste 11 galego número 110, temos que ver cousas, Antón, os destacados que acariñaron entrar. Os que acariñaron entrar neste 11. Primeiro, na primeira división, Dani Rodríguez. No, bueno, sí, dalle. Digo porque primeiro iríamos cos vídeos, pero dalle. No, como queres, Dalle, dalle, que me ven moi ben, dalle. Na primeira división, Dani Rodríguez, que marcou no triunfo do Mallorca o Betanceiro. Despois, primeira ref, Marc Vidal e Joel Lago na remonta do Celta Fortuna ao Real Unión de Irún. Luisinho Chacón, que marcou 2 golazos tremendo. Verémolo agora. Para que a Culti, pois, a Culti de Lauti, a cultivada leonesa, rescatase un punto en Zubieta ante o segundo clasificado, como é a Real Sociedade B. Na segunda federación, Edu Sousa no Pontevedra, que sumou un punto en Miramar ante o Marino, e todo continua igual logo dos 7 empates o domingo. Na terceira, Iago García, o goleador no Viveiro 0, Boiro 1. En na preferente norte, Manuel Pol, co seu dobrete que decantou o derbi de Ferrolterra entre o Vale e o Miño. Adri Carrasco, dun Lemos, que asaltou o Viso por 1-2, e o gol partita de Nando Queiruga no Cidade de Ribeira 1, Sofán 0. Preferente sur, Portas, con 40 anos, 2 goles no Atlántida Matamá, que empatou a 2 ante Moaña. Adri Tielas e Nico Cuevas nese triunfo do Cultural Areas no Salvador Otero por 0 goles ao Anto Celtiga. E pechamos con Timo Vazkov, o ucraíno, que marcou o primeiro da remonta tardía do Portonova ante Umia en Baltar, 2 goles a 1. Moi ben, sí señor, bo traballo. E agora os vídeos, primeiro de Luis Chacón, aí o temos.
Aí o temos. Para empatar, primeiro contra segundo na primeira federación, 2 goles de Luis Chacón, este o segundo. Está dado a volta, pero é un auténtico chirlo, hai que dicilo, Antón. Que golazo, tremendo. Por certo, xa sabes que cando entrou Luis Chacón e así tamén, bueno, como que rajei un chisquiño, dixen que non entendía moi ben que o Depor pois deixara cedido a Luis Chacón en vez de darlle oportunidade na segunda división. Pero esta finde, despois desta actuación de Luis Chacón, convenceronme, mellor dito, os deportivistas de Twitter, de que non é tan mala opción. De que preferiría Luis Chacón? O que está a vivir coa Cultural Leonesa ou ser Diego Gómez no Depor agora mesmo. É que, claro, entón, bueno, é certo que tamén foi o que lle dixemos a él, que xa ten que chegar o momento no que por Luis Chacón aposte un equipo do fútbol profesional e lle dé unha oportunidade de ter importancia en segunda división. Pero é certo que nesa cesión, pois home, está fogueando un rapaz na primeira federación, no líder destacado da primeira federación, e está facendo un temporadón outra vez. Así que pode ser que sexa culto, o ano que ven na segunda división. Non o sei. Home, o Depor ten que volver. Despois xa veremos se habería unha venta por aí, pero... E despois, non o mencionache, pero tamén nos enviou Adrián Iglesias. Contáchelo. No Ribadumia. Non mencionei. Pero sí. Na primeira Futgal quería ver como quedaran, porque a verdad que non nos deu tempo a ver o marcador, porque enviou unos o gol xusto cando íamos empezar o directo, a ver se topas por aí o resultado, pero mandou unos o gol. Hai que intuílo un chisco, ímolo vendo mentres, unha chilena de Adrián do Ribadumia, de Adrián Iglesias. Ribadumia 3, Marín 0. Mira, volvese tan tolo o cámara que ata se lle cae o móvil. Ímolo ver outra vez, a ver, veña, ímolo ver outra vez. A ver se intuímos a chilena, que non se ve moi ben, a verdad, pero aí está o balón dividido e fai a chilena e acaba marcando un golazo, a verdad, o bo de Adri. Sí. Igual, agardabas un pouquiño máis do Ribadumia, non? Na primeira Futgal, non o vin en toda a tempada e vou a rajar. Claro que sí. Por que un recén ascendido a preferente que xa non pasado ningún, pois agardábamos que descendera, pois mira, este ano está sétimo con 35 puntos a 7 do playoff, que marca o Cordeiro con 42, tamén o Cordeiro, o Unión con 42, Rianxo e Valga, sí, con 42. Valga, sí, creo que sí. E o Puebla vai ascender, que ten 54 puntos. Moi ben, pois ata aquí os datos da primeira Futgal que nos deixou aquí o querido Antón Vieites. Imos co adestrador da xornada neste 11 Galego 110. Levamos 1 hora e 44 minutos. Estamos, por suposto, xa en familia porque falamos máis que polos codos. Vou poñendo a enquisa no chat e temos as tres opcións. Por un lado temos a Perú do Arousa, a Becho do Sigüeiro ou a Iago Yao. A ver, por partes, Iago Yao gañoulle o Cultural Areas 0-1 o Céltiga. É certo que o Céltiga erra un penalti, que foi un partido dominado polo Céltiga, pero que acaba gañando co gol de Nico Cuevas, que ben podría ter entrado o Cultural Areas, e está en playoff o equipo de Iago Yao, así que ben merece pois ser unha das opcións como adestrador da xornada deste 11-110. Becho, porque lle gañou 2-1 o Paio Saco e ponse a 3 puntos, recurta a diferencia co primeiro clasificado, o Atlético Coruña Montañeiros. E Perú, porque gañou 2 partidos esta fin de semana. Gañou 2 partidos. Gañou o Arousa Xuvenil, que el dirixe 4-2 ante o Covadonga, e gañou remontando un 2-0 abaixo o Arousa na Cheda ante o Polvorín. 2-3 acabou gañando o Arousa no debut como interino de Perú. Agora xa vai ser o bo de David, Perú, primeiro técnico, e non vai seguir no xuvenil de división de honra, é dicir, xa vai ser técnico únicamente do primeiro equipo do Arousa, que está quinto clasificado na terceira galega, despois da renuncia da dimisión, coido que, na raca, de Michel Alonso. Así que aí tedes as tres opcións no chat, tedes 3 minutiños para votar, coido que algo menos mentres daba esta chapa criminal. Antón, por quen votarías? Iago Yao. Becho leva facendo un temporadón e aínda non entrou como adestrador da xornada. Eu votaría por Becho. E polo de agora vai gañando Becho. Non entrou Becho, Non entrou aínda Becho, É que é tremendo. 44 puntos, que llevamos dicindo toda a tempada os números de récord do Atlético Coruña Montañeiros, porque son 44 puntos, e 43 do Negreira, que está recén ascendido. É que o do Negreira, ollo. Tremendo. É que é tremendo, a verdad que sí. Tremendo. É tremendo. A ver, déixame comprobar o de Becho. Estás saindo na pantalla, non? No.
Non está saindo? No, que quedou sin batería a cámara tamén. Cuidado. Quedou a miña sen batería, non pasa nada. Ahora sí que estou saindo. Bueno. E agora? Ahora no. Claro, porque cando busco a lista de Hostia, ahora no. aparicións Hostia, no ahora 11 galego desapareces, porque se quita o Discord. Xa está. Ahora sí. Ahora non. Vale, pois non, é a primeira aparición de Becho, nada, quedan uns 20 segundiños para confirmar. Perú está confirmado ata final de tempada ou será 1 a 2 semanas para buscar outro míster máis mediático. Acabamos de contalo, querido Jatalim. Anunciou hoxe Arousa que vai quedar para toda a tempada. Xa Sí. tocaron aí un par de adestradores, podemos contar. Como? Tocaron Toc, toc. aí un par de adestradores, fixeron toc na porta. Fixeron pumba. Pero non houve opción. Por exemplo, tocaron a Antonio Fernández Rivadulla, o Ourensán, que finalmente acabou no Xerez. Tocaron tamén, por exemplo, a José Antonio Rodríguez, antes da saída de Michel, que finalmente acabou en Sarria. Non sei se tocaron algún máis ou non, pero finalmente, despois de gañar na Cheda, pois Perú vai quedar ata o final da tempada e vai deixalo xuvenil. Veremos quen colle tamén o xuvenil. Rematou a enquisa Becho. Gañou Becho Fútbol Tips. Adestrador deste 11 galego número 110. Por certo, que pasou co Monte Xuvenil hai 7-8 días na Madroa co Celta e arbitraxe de Rubén en Extremadura? Non o sabemos. Uns din unha cousa, outros outra. A Jatalín gusta a polémica e nós non temos información, así que o que podamos aportar é pouco. Becho, Sí, adestrador. Bueno, le van pasando. Eso non o sei, pero sí que é certo que ahora como salió na televisión estou bastante ao día das novas no fútbol galego. E le van pasando cousas moi malas que non vou a denunciar agora, pero que sí que creo que hai que aprender a comportarse máis a xente que vai aos campos, porque esta fin de semana tivo que sair, non sei se escoltado ou non, pero que vin a nova, pero non me fixei moito, que sacou o Marca de que unha árbitra de 13 anos pasou medo asubiando un partido. E a semana pasada foi nun Taragoña, escravitude, un árbitro cos pais do escravitude que tivo que parar o partido ata que non saíran eses pais. Quero dicir, por qué? É que non entendo. En plan, é que non entendo como nos comportamos aquí. Punto, ya está, non quero dir máis. Maravilloso speech de Antón Vieites. Se me deixas aportar unha cousa a min, o respecto polo estamento arbitral tamén ten que sair dos medios de comunicación. E non te estou atacando, evidentemente. Falo en xeral. Falo por min, falo por todos os que nos dedicamos á comunicación. O respecto ao estamento arbitral ten que sair tamén de nós. Así que, di Jatalín, podo meter un pau. Eu creo que vou a ler a nova, mira. Titula o Marca: acoso en manada a unha árbitra de 13 anos en un partido en Galicia. Tiña medo. Yo no me voy a callar porque es encubrir una acción y una actitud que muchas veces no se oculta por vergüenza. No sé qué, a ver. Partido de Prebenxamins. Partido de Prebenxamins, segunda futgal entre o Victoria e o Silva nos campos da Torre na Coruña. estamos todos, de verdade. Denuncióno unha nai en Facebook, a nai da filla. Que a filla de 13 anos arbitrou o partido. Mima. En fin, así quedou o 11 galego número 110. Diego García, Arán Pazos, Cristian López, José Currás, Alberto Lamasmaque, David Carreira, Alex Millán, Davo Martínez, Alex Delgado, Javi Pazos, Omar Rodríguez. Antón, grazas. Vémonos. No vindeiro vídeo O directo de Fica coa bola.